Moi boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo ao pleno ordinario do mes de febreiro. Saudamos o público asistente, medios de comunicación, moi especialmente tamén a familia de Verónica Gómez Formoso. E iniciamos xa o pleno co punto primeiro, aprobación se procede dos borradores das actas do 14 de xaneiro de 2026 extraordinario e urxente, 29 de xaneiro de 2026 ordinaria e 13 de febreiro de 2026 extraordinaria. Alguna observación ás actas? Punto seguinte, señor secretario. Punto 2. Dar conta das resolucións dictadas pola Alcaldía e os seus delegados do ano 2026, enumeradas do 2026-000711 ao 2026-001-315. Bien. Pois imos o seguinte punto, señor secretario. Punto 3. Toma de posesión da nova concelleira, dona Verónica Gómez Formoso. Moi ben, coa documentación acreditativa da Xunta Electoral Central, imos a proceder a fórmula de toma de posesión, polo que invitamos a dona Verónica Gómez Formoso a prestar xuramento ou promesa do seu cargo. Xuro, prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pois damoslle a benvida á Corporación Municipal de Ferrol, desexámoslles moitos acertos en beneficio da cidadanía. Tamén desexo que hoxe non lle encomendaran ningún asunto aos seus compañeiros de grupo e, polo tanto, ten este primeiro pleno ata o seguinte. Pasamos xa, se lles parece, a declaración institucional Plan Industrial para Navantia Ría de Ferrol 2026-2029. Comentáronme que non había intervencións. Paso a dar lectura ao mesmo. Acompáñanos representantes do Comité de Empresa de Navantia, que foron os que incorporaron o texto concreto que acompaña esta declaración institucional. Que di o seguinte: a industria naval foi o sustento dunha gran porcentaxe das familias ferrolás e da comarca e o segue a ser 3 séculos despois. Históricamente, o desenvolvemento da cidade estivo estreitamente vinculado aos altos e baixos do sector, e así segue a suceder no presente. Na actualidade, o naval, como industria tractora da economía local, atravesa un momento de posicionamento internacional que require da unión de esforzos e do respaldo das administracións públicas para afrontar o noso futuro e para non cometer erros do pasado. Este feito, sumado á situación internacional tras a nova estrategia de defensa, obriga a aumentar os investimentos en defensa que deben servir para potenciar a industria da comarca. A Corporación Municipal amosa o seu respaldo á plantilla da factoría pública e as súas demandas en materia de investimentos, carga de traballo, emprego e convenio colectivo. Sobre os investimentos, o Plan Industrial para Navantia Ría de Ferrol 2026-2029 debe recoller proxectos concretos estratégicos. É preciso materializar un novo dique cuberto para a área de construcións, peza clave da transformación do hosteleiro, pasando de construir en grada a construir en dique. Imprescindible para a nosa competitividade internacional. Outro dique para a reparacións e as melloras comprometidas para a fábrica de turbinas e para o xemelgo digital. Así mesmo,
Compra e cometer a modernización do dique actual, en particular, e a modernización integral do hosteleiro en xeral. En todas estas demandas, os traballadores atopan o compromiso inquebrantable do Concello de Ferrol. O factor humano debe ser un elemento clave no novo plan industrial e debe estar axustado ás necesidades reais do hosteleiro e a carga de traballo prevista. Débese garantir o emprego estable e a calidade mediante o reforzo da plantilla propia, o que tamén facilitará a diversificación da actividade produtiva do hosteleiro ao tempo que se reduce a subcontratación, o cal non é incompatible cunha industria auxiliar forte e profesionalizada, integrada na planificación industrial e con arraigamento na comarca que cumpra os convenios provinciais de industria, eliminando a subcontratación da subcontratación. Compre tamén apostar pola I+D+I, a eólica mariña, establecer produtos propios tanto na construción civil como militar e a expansión dos activos singulares como é a fábrica de turbinas. Este novo plan industrial require dun seguimento efectivo para garantir que se acaden todos os objetivos fixados e evitar incumprimentos, tal e como aconteceu no anterior plan industrial que, se ben tivo un impacto positivo, deixou áreas clave sin executar e que volven a ser recollidas na nova folla de ruta 2026-2029. Por todo exposto, a Corporación Municipal acorda manter o respaldo aos traballadores de Navantia e apoiar as súas demandas. Non precisamos xa votalo porque foi consensuado, enmendado por todos os grupos e, polo tanto, pasamos ao seguinte punto, que é dación de conta do Plan de Acción 2024. Ten a palabra para a presentación do plan a concelleira de Facenda e Recursos Humanos. Pois moitas grazas, señor alcalde, e boas tardes a todas e a todos. Damos a benvida á nova concelleira, a señora Gómez Formoso. Unha aperta grande e moito ánimo. Lle damos a benvida a este pleno. Chega vostede nun momento moi importante para Ferrol, porque Ferrol, por fin, está empezando a despegar. Así que todo o mundo é benvido, aquí ninguén sobra, e teña por seguro que terá as nosas mans tendidas calquer axuda para sacar Ferrol adiante. O primeiro punto que imos tratar hoxe é dar conta do Plan de Acción do 2024. Pois, brevemente, informar dos avances que se levaron a cabo. Sobre os sistemas operativos e de control, xa se está a implantar o novo programa para ter un sistema integral de contabilidade, patrimonio e nóminas, baixo o modelo cloud, a nube. E isto é moi importante porque forma parte do salto digital que estamos levando a cabo neste concello. Así se poderá por fin realizar a tramitación electrónica das facturas. Tamén se implantará a contabilización automática de ingresos e todo elo para garantir as melloras técnicas e informáticas necesarias para integrar os procedementos. Con respecto a Emafesa, xa constan aprobadas as contas do 2024, as contas están ao día, pois cando chegamos as contas de Emafesa estaban sen aprobar dende o ano 2016. 8 anos sen aprobar contas que levaron a empresa ata o borde do precipicio. Levamos casi 3 anos de traballo e de xestión contable, financiera e legal, para poder salvar a empresa Emafesa dos últimos 8 anos e dos últimos 2 alcaldes. Como iba dicindo, se aprobaron as contas do 2024, tamén se modificaron os estatutos e se executou a ampliación de capital, co que se evitou a situación de disolución legal na que estaba afundida a empresa. Recorden que deixaron unha empresa que debía 6 millóns de euros de facturas da luz. Unha empresa que non podía nin pagar a luz. E conclúe o informe manifestando o alcalde a vontade deste equipo de goberno que preside, de cumplir estrictamente coa legalidade na xestión económica financiera e tamén de acadar as medidas necesarias para mellorar a xestión e o funcionamento dos servicios municipais, cumprindo coa legislación. Polo tanto, o alcalde aprobou o Plan de Acción da Alcaldía para a corrección das deficiencias detectadas no informe de control financiero da intervención municipal.
Este alcalde, ao frente deste goberno, pois exerce as súas funcións e aproba un plan de acción cada ano para poder correxir e atender as recomendacións que fai Intervención Xeral nos seus informes de control interno. Este alcalde aprobou o Plan de Acción do 2022, tamén aprobou o Plan de Acción do 2023 e agora estamos dando conta de que tamén aproba o Plan de Acción do 2024. Sempre lle pregunto, señor Mato, por que vostede non quixo firmar o Plan de Acción do ano 2021, que foi xusto antes de irse. Tiña que firmalo no 2022, aínda estaba vostede de alcalde no seu terceiro ano de mandato, pero vostede pois nunca me responde. Non sei se hoxe, quen sabe, ou mellor, quizá, tal vez, me conteste. Eu seguirei preguntando porque eu son unha muller tenaz. De todas maneiras, a resposta non me la debe a min, ya debe aos veciños e veciñas aos que eu represento, igual que vostede, que tamén os representa. Polo tanto, os veciños teñen dereito e queren saber a súa resposta. Así que lle fago outra vez a pregunta: por que no 2022 non quixo firmar o Plan de Acción de Alcaldía do ano 2021? Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Suárez. Moitas grazas, boa tarde. En primeiro lugar, pois dar as grazas e compartir as inquedanzas de todas as persoas que estades hoxe neste pleno, bombeiros de Ferrol, as persoas de entidades e outras asociacións de Ferrol Vello que vides a reclamar as vosas legítimas reivindicacións, e tamén o Comité de Navantia, bueno, todas as persoas que estades hoxe aquí loitando por un Ferrol mellor, máis alá da palabrería que acabamos de escoitar. Creo que as vosas reivindicacións sí que son xustas e legítimas. En segundo lugar, que dalle a benvida a nosa nova compañeira Verónica. Esperemos que teñas aquí un lugar confortable e agradable, e a súa familia, pois tamén de saudar dende aquí. Bueno, no que toca o plan de acción, unha vez máis escoitamos unha sarta de mentiras e manipulacións. Creo que acabamos de vivir unha concentración de dor e de indignación na Praza de Armas multitudinaria, onde quizáis nos debera facer recapacitar e ser máis humildes para saber para que estamos aquí, que non é para poñerse medallas en base a falacias, porque, por poñer un exemplo, o que vostede dixo aquí, señora Sanjurjo, en representación do seu grupo, é que as contas de Mafesa estaban sen aprobar, interpelando o señor Mato de por que era eso así, cando vostede sabe perfectamente cal é a resposta, que esas mesmas contas, punto por punto, palabra por palabra, número por número, son as mesmas que vostedes votaron en contra sistemáticamente, levando a empresa de forma intencionada, nunha especie de prevaricación non delictiva, a empresa, como digo, a unha situación de crítica que agora vostedes crean o problema e inventan a solución. Entón, creo que non estamos hoxe precisamente para cinismos, hoxe estamos para outra cousa. Non me vou estender moito. Este plan de acción o que reflicte que vostedes liquidan unha sociedade pública como é a Sociedade de Turismo coa que contaba o Concello de Ferrol, que o seu plan de acción, que aquí non está escrito, foi subir impostos durante todo o mandato, da auga, do lixo, do IBI, dos comedores escolares. Esa é a súa proposta económica, cando eran os que prometían que non iba a haber ninguna subida de impostos en campaña. Pois aquí temos o seu plan de acción real que estaba escondido, que agora están a aplicar. Nada máis, creo que, bueno, hoxe é un día difícil para falar dos debates que traen vostedes escasos a este pleno, puntos que non sexan de rutina. Non hai ningún, unha vez máis, únicamente traen cuestións de dar conta e aprobar unhas facturas. Evidentemente, os temas do 8M, que son moi importantes, ese sí que son o xito de debate, pero por as propostas de xestión da que tanto presumen, aquí a este pleno levan moitos meses sin pasar ninguna, así que nada, dolle os parabéns. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu en primeiro lugar quixera primeiro dar a benvida a nova concelleira e compañeira Verónica a este pleno municipal. En segundo lugar, gustaríame saudar as persoas que hoxe nos acompañan neste pleno, aos representantes do Comité de Empresa de Navantia, aos veciños e veciñas de Ferrol Vello e aos traballadores do Servizo de Extinción de Incendios de
esta cidade. Eu, sinceramente, non sei se os demais, as demais persoas que están neste pleno, despois do vivido hai escasamente unha hora, teñen o corpo para escoitar determinadas frivolidades e cousas en momentos nos que creo que a cidade o que necesita son certezas e non banalidades. E, sinceramente, a súa intervención como goberno o que me provoca é repulsa. Provócame repulsa pola maneira que vostedes teñen de afrontar os debates este e calquera outro. E que vostedes veñan aquí, non me vou estender moito porque creo que hai cuestións importantes sobre as cales falar e reiterar argumentos que constantemente estamos a debatir en este pleno municipal e diante dos cales vostedes o único que fan é mirar para outro lado, afirmar cousas que son falsas ou gabarse, como viñeron a facer hoxe aquí, de que a xestión da auga nesta cidade cando menos según vostedes a mellor posible despois do que vivimos no seu anterior mandato, no que se fixeron cargo dunha depuradora que non podía funcionar. Nos impuxeron unha taxa de depuración e o primeiro que fixo vostede cando chegou ao goberno en 2019 foi subirlle as taxas aos veciños e veciñas e o último que fixo recentemente foi pagar 5 millóns de euros á parte privada da empresa, seguramente polos favores prestados de facer cargo aos veciños e veciñas de todo o seu despropósito. Pois sinceramente, como digo, o que me provoca é rexeitamento. Eu non vou a facer moitas máis afirmacións ao respecto deste punto. Creo que hoxe o que compre é que asumamos cada un de nós a responsabilidade que nos toca e creo que hai temas sobre os cales deberíamos ter por primeira vez un debate serio nesta cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas, polo Grupo Socialista. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boas tardes a todos, veciños, membros do Servicio Municipal de Bombeiros, Comité de Empresa de Navantia. Señora Sanjurjo, o don da oportunidade queda reducido a algunhas poucas persoas que saben ben o que están facendo neste salón de pleno. Querida Verónica, benvida, agardo que disfrutes a honra de estar aquí representando a veciños e veciñas desta cidade. Eu creo, señora Sanjurjo, que vostede non sabe nin no momento no que está vivindo. Levan vostedes 3 anos de goberno e me ven a falar do 2021 a este pleno, dicindo unha sarta de barbaridades unha detrás de outra que nin vostede mesma cree. Fala de servizos públicos, están aquí representados un colectivo dos de maior número de persoas deste concello de Ferrol. Baixou vostede ás rúas, vexa como están, levan vostedes 3 anos gobernando e me pregunta a min por que non asinei no ano 2021 un plan de acción e yo vou a respostar claramente, señora Sanjurjo, para que quede claro, é que eu gobernaba, non facía plans de accións cara a galería como fan vostedes. Ese plan de acción que vostedes presentan hoxe non foi sometido a ningún dos servizos municipais, a ningún. Por eso non o firmei e non o asinei. Pero vaya, que o que é colmo que na mesma semana na que os tribunais nos deron a razón por unha reclamación que fixemos ao Concello de Narón, con toda a súa cara, hoxe, neste pleno, que é un pleno tenso, veña vostede a decir que nos metimos en Mafesa nun problema de contas. A verdade, señora Sanjurjo, eu non dou crédito. Vostedes votaron sistemáticamente as contas
eu dixen neste mismo pleno que vostedes, en canto chegaran, habían de votar esas contas favorablemente, e foi xustamente iso que pasou. Cando reclamábamos ao Concello de Narón que pagara as facturas, vostedes decían sistemáticamente que non. Por certo, como tamén fixeron co persoal de Servicio de Extinción de Incendios, señora Sanjurjo. Eu me alegro moito de que vostedes aquí hoxe den a cara, porque así todo o mundo sabe que está neste salón de pleno, que vostedes o único que levan facendo desde que empezaron a gobernar é mentir. Mentir descaradamente. De que presume vostede, señora Sanjurjo? Si vostede lle subí a taxa a todos os ferroláns un 40%. Hombre, así salvar a empresa pública na FESA non ten moita dificultade, señora Sanjurjo. Pero vaya, presuma vostede o que queira. Que levan 3 anos gobernando e aínda non fixeron nada. Fala vostede da mellora dos servicios, pero de que servicios fala, señora Sanjurjo? Saia vostede á rúa. Que non está falando para min, que eu xa teño moi escoitado. Fale para a xente que o está notando nas rúas. Fale dos baches. Fale da limpeza. Fale de todas aquelas cousas que afectan no día a día e que vostedes non foron quen de resolver. Eu non asinei ese plan de acción porque ese plan de acción non é de carácter executivo, non recolle ningunha medida que se poda executar de inmediato, como lle decía, porque estaba moi ocupado en gobernar. Algo que vostedes, despois de 3 anos, non poden decir que están facendo. Polo tanto, señora Sanjurjo, creo que hoxe non é o pleno para facer as súas loas, como leva facendo desde que chegamos aquí, as súas loas a ese goberno do que pertence, sen resolver ningún problema. Alégrome de poder ter participado neste debate, xa que vostede mesma foi a que me pediu que tomara a palabra. Se quere que lle resposta algunha pregunta máis, non terei ningún problema en facelo na miña segunda intervención. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato, concelleira de Facenda e Recursos Humanos. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Señor Rivas, vostede sempre facéndose a vítima, facéndose o digno, pero o único que fixo en todos os anos que leva aquí, son bastantes, foi ocupar o sillón. Porque xa lle digo, leva aquí moitos anos e nunca nada fixo. No plan de acción se informa tamén do número de reparos feitos no ano. O terán visto no expediente, imos supoñer que miraron o expediente, o que é moito supoñer tamén. Eu trouxen aquí unhas gráficas moi simples, moi sencillas, ata lle puxen colores para que se vexa fácil os anos e os mandatos, e así se ven os reparos de cada ano. Este rascacielos é o mandato do señor Suárez. O número de reparos, fixo varios récords o señor Suárez, pero casi 1000 reparos alcanzou no ano 2018. Puxen colores, quixen poñer morado, pero bueno, a impresora tiña pouco color. Pero é vostedes, este rascacielos é vostede, señor Suárez, que logo di que falamos de palabrería. Bueno, nós non falamos palabrería, xa ve que lle traigo gráficos. Xa veu, máximos históricos en desgoberno, 4 anos de desfeita, pero bueno, non quero falar de vostede, señor Suárez, porque xa falaron os veciños, que son os que deciden. Este enroxo corporativo, enroxo son os do señor Mato. Vermello, roxo, todos, esta a costa que parece a costa de Chamorro, bueno, máis que de Chamorro, penso que máis empinada, pum, para arriba ata o ano 2022, que chegou a friolera de 32 millóns de euros en reparos. E logo me acaba de contestar que vostede non firmaba plans de acción, que vostede gobernaba. Así gobernaba. Había unha canción, así gobernaba, así, pois así gobernaba vostede. E bueno, tamén outro récord. Entonces, en fin, esta é a primeira nómina que se cobrou, que foi a primeira nómina sen reparos dende fai 10 anos. Polo tanto, xa remato. Señor Mato non me respondeu a pregunta, soltou aí un rollo, dixo que era porque gobernaba, finalizando, señora pero concelleira, non me contestou. Moitas gracias. Señor Suárez.
A mí, sinceramente, me parece unha vergoña que nun día como hoxe vostede veña con esas coñas, con eses chascarrillos, cando a situación é moi grave. É moi grave. Houve unha concentración por un compañeiro que considero de todos os que estamos aquí, que perdeu unha perna, e vostede ven con chistes malos a facer o que fai, retratarse como persoa e como política. Muchas gracias, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Mire, señora Sanjurjo, eu creo que vostede mesma se retrata, Mire, hai xente que non sabe nin onde está de pé. Vostede non sabe nin onde está sentada. Confunde roxo con vermello, que podemos agardar de alguén, bueno, será polo apellido. Mire, eu pediríalle, aínda que eso xa por respeto a xente que está aquí, que cando menos probe, a ver se é capaz, a facer unha intervención sin faltarlle o respeto a ninguén. Probe. E creo que o que lle acaba de comentar o señor Suárez, creo que ven moi o caso. Eu creo que vostede non é consciente de cal é a situación que se está a vivir en este concello. Creo que vostede non é consciente de que estamos nun momento no cal todos e todas que temos un mínimo de humanidade, temos unha sensibilidade a flor de pel respecto da situación que se está a vivir. E que vostede faga ese tipo de afirmacións, ese tipo de chistes, eu creo que non lle fan graza a ninguén máis que a vostede mesma. E se quere que falemos de Emafesa, creo que temos falado aquí centos de veces. E vostede terá unha postura que dubido que sea razonable ou que teña algún tipo de argumento. Pero os demais tamén temos argumentos e levamos tempo expoñéndoos. E a súa maneira de comportarse en este pleno municipal, e que hoxe creo que é totalmente inaceptable, debería empezar a corrixila. E remato, porque a responsabilidade non é só súa. A responsabilidade é súa, señor Rei. É vostede o que dirixe este pleno. É vostede o que encabeza este goberno local. E creo que vai sendo hora de que dé a cara. De que dé a cara respecto a todos estes debates, tanto os do pasado como os que están por dar. E deixe de esconder a cabeza debaixo da A. Creo que vai sendo hora. Asuma a súa responsabilidade e se ten algo que decir, dígao. Non se escude en xente que, como ve, creo que lle falta moito para ter un debate político serio e menos en este pleno municipal. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Rivas. Señor Mato. Moitas gracias, señor alcalde. Pois, efectivamente, vostede, señora Sanjurjo, acaba de representar perfectamente o que fai este goberno. É lamentable que vostede, que é a concelleira de Facenda, con tantas atribucións, faga este discurso que fixo hoxe, diante de tantísima xente que nos está hoxe a ver aquí neste pleno. Eu creo que verdadeiramente, señor alcalde, debería de vostede plasmar de outro xeito a tarefa de goberno do seu goberno, porque creo que, a verdade, un concelleiro, unha concelleira de Facenda debería de poñer en riba da mesa algunha cuestión de un poquinho máis de trascendencia. Non se poña nerviosa, leva vostede xa tres anos aquí. Creo que leva xa 3 anos gobernando. Creo que debería de ter un pouquiño de respeto, xa non a nós, a cidadanía, señora Sanjurjo. E vostede sistemáticamente fai isto. Efectivamente, eu comparto co voceiro que me precedeu que vostede, señor alcalde, non debería, porque creo que ningún ferrolano debería de ter que escoitar este discurso tan edificante que acaba de facer a concelleira. Que hoxe, efectivamente, pois estamos aquí nun pleno no que alguén decía temos cousas importantes das que falar. Este pleno é o máximo órgano de representación do goberno municipal.
Entón, polo tanto, creo que hoxe, polo menos, e debería haber un pouquiño de contención aos seus concelleiros e nomeadamente a concelleira de Facenda. Moitas Grazas. grazas, señor Mato. Señora concelleira de Facenda. Gracias de nuevo, señor alcalde. Ustedes se quieren aprovechar, esconder políticamente detrás de una situación dramática y de una desgracia. Ustedes no van a valorar la humanidad de nadie porque sin gestión no se puede contratar trabajadores. Muchas gracias. Moitas grazas. Procedemos a pasar aos seguintes puntos. Si lles parece, os tratamos conxuntamente. Son 3 recoñecementos extrajudiciais de crédito. Para a presentación da proposta, ten a palabra a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Tratamos estes 3 puntos xuntos, posto que se trata dunhas facturas que, por ser de exercicios anteriores, teñen que vir a aprobarse no pleno. En total son 5 facturas de pequenos importes. Non me vou a estender neste asunto, posto que xa foron levadas á conseguinte Comisión de Contas, onde xa as aprobamos por parte do Goberno. Agardamos que neste punto, que non teñen moito máis que debatir, se os concelleiros da oposición queren, pois que paguemos estas facturas ou prefiren que non as paguemos, porque outro debate non hai. Como digo, se trata de 5 facturas pequenas que en total suman 11.000 euros as 5 xuntas. Así que non nos imos estender máis nestes puntos e o Goberno vai votar favorablemente o pago destas facturas. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor Fernández Beceiro. Boas tardes. Saúdos a todas as persoas que nos acompañan. Simplemente para aclarar 2 cousas. Primeiro, sobra ese comentario de que si queren aprobalas ou non aprobalas. Vostede sabe que cal é o voto dos grupos da oposición sempre con respecto a estas facturas. Si xa facemos, vou a decirlo así, tonterías nun punto como este, pois non sei a onde vamos. E terceiro, repase as facturas porque algunha ten reparo suspensivo. Moitas gracias. Señor Sanjurjo, brevemente. Moitas gracias, señor alcalde. Pois sí, moi brevemente. Señor Fernández Beceiro, nós non sabemos o voto que van emitir. Non somos adivinos. Cando van as comisións, o que fan é abstenerse. Bueno, pois unha abstención pode traducirse nun voto favorable ou nun voto en contra. E non é ninguna tontería. Tontería é a que di vostede. Hoxe e casi sempre. Pero do que se trata hoxe é de se queren que se paguen estas 5 facturas ou non. Póñanse como queira. É o que é. Señor Fernández Beceiro, ten vostede a palabra. Bueno, en primeiro lugar, esto yo digo personalmente, señora Sanjurjo, eu creo que se debe de tranquilizar hoxe, centrarse no debate político, non? Porque eu penso que hoxe non está centrada, está nerviosa, bueno, está dicindo cousas que non veñen a conto. Mire, lle vou explicar 2 cousas. En galego, roxo non se di vermello. É abstenerse e votar e non votar. Non é a veces sí e a veces non. Non, é non votar. E, por favor, lle rogo que se centre, deixe de facer referencias persoais e se centre na súa xestión, en expoñer aquí a súa xestión, que, como vostede di, é tan boa, pero que resulta que a está justificando atacándonos a nós. Céntrese neso e teña un pouco de respeto cos colectivos que aquí están. Colectivos, algúns sensibles. Moitas gracias. Xa está rematado o debate. A ventaxa da videoacta é que cada un pode, despois do pleno, tranquilamente repasar as súas palabras e, polo tanto, eu o que pido é moderación e contención. Co debate político, evidentemente, que sempre é un debate de un lado se dá, do outro se recibe, se dá e se recibe. Efectivamente, pero, bueno, vamos a votar. Votamos os 3 puntos conxuntamente, non? Se lles parece. Votos a favor, en contra, abstencións. Moi ben. As propostas son aprobadas por 13 votos a favor e 12 abstencións. Seguinte punto, señor secretario.
Punto 9. Dar conta do informe de morosidade e do PMP correspondente ao cuarto trimestre de 2025 de cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Ten novamente a palabra para a presentación do informe a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde, pero que me gustaría aclarar que o que falou de tontería foi vostede, señor Fernández Beceiro. Eu só lle contestei. Falamos de pagar facturas. Falamos de pagar as facturas dentro dos plazos legais. Algo que nos gobernos anteriores parecía imposible. Pois agora xa dende hai varios trimestres, xa por fin é unha realidade. Neste trimestre o período medio de pago legal foi de 33 días, a metade do plazo establecido. E o PMP económico foi de 18 días. Tamén a mitade do plazo. Pagamos na mitade do tempo legal. Aínda que estamos conseguindo pagar as facturas na metade de tempo que o goberno anterior, non nos conformamos e seguimos traballando para pagar as facturas aínda antes, posto que sabemos que os autónomos e as pequenas empresas queren cobrar o antes posible. Así, neste trimestre conseguimos reducir un día máis porque reducimos o plazo respecto ao trimestre anterior. O Concello ten que dar exemplo e pagar as facturas o antes posible é unha maneira de favorecer as economías e facilitarlles as súas contas aos provedores. Ademais, todos sabemos que os que pagan antes poden exixir un mellor servicio e o noso traballo é conseguir o mellor servicio para os veciños de Ferrol. Atrás quedan aqueles tempos nos que facturar para o Concello era un exercicio de fe, no que moitos autónomos incluso preferían non traballar para o Concello de Ferrol porque non sabían cando ían poder cobrar as súas facturas e iso lles implicaba pois ter que facer moitas veces malabarismos para soportar esas tardanzas nos pagos. Porque Ferrol era, e hai que dicilo, era un concello moroso. Non me quero estender máis, o único que facemos este alcalde e este goberno é traballar e cumplir coas nosas obligacións. Neste trimestre se pagaron 1.250 facturas e máis do 95% das facturas foron pagadas en plazo. Máis do 95% das facturas, casi o 100%. Se pagaron case 12 millóns de euros neste trimestre e vemos que todo está relacionado. Antes daba conta da reducción do número de reparos, da normalización, da volta á legalidade e a regularización dos procedementos administrativos e fixemos 4 presupostos e en cada presuposto co seu anexo de inversións con proxectos para Ferrol, pois agora, despois de facer eses 4 presupostos, pois por fin temos cuadradas as contas e por fin puidemos xa empezar a executar as obras e as inversións. Por iso, decía, está todo relacionado, pois por iso se pagan cada vez máis facturas. Claro que sí, porque cada vez se fan máis cousas. O orzamento do 2026, no que xa temos vixente dende principios de ano, é de casi 100 millóns de euros. Así que moitas facturas vai haber que pagar aquí. Pero estamos preparados. Así que por eso tamén abordamos o salto digital dun concello que traballaba con ferramentas do século pasado. E para funcionar nun concello do século XXI necesitamos ferramentas do século XXI. Resumindo, no 2025 se pagaron casi 4.000 facturas e de casi 40 millóns de euros e pagamos en 18 días. A cifra máis baixa dos últimos 10 anos. Polo tanto, e xa remato, o Concello de Ferrol paga máis facturas de máis e importe e na mitade de tempo. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Señor Rivas, ten vostede a palabra. Grazas, señor Rei. Ben, eu únicamente para intentar
pasar o antes posible a aqueles temas que creo que teñen interese para todos e para todas, pero cando menos brevemente facer dúas afirmacións. A primeira, cando a señora Sanjurjo e o Partido Popular fala de exercicio de fe, non sei se está referindo o que deberían ter feito os veciños e veciñas desta cidade o ano pasado, durante o cal, durante 3 trimestres, vostedes seguidos incumpliron o período medio de pago. E non é porque o período medio de pago sexa significativo, non represente algo, porque pagando unha factura de gran importe, ese período de pago son capaces de cumplilo. Pero creo que tamén é importante deixar de manifesto, despois da intervención que acaban de facer vostedes, que por moitos presupostos que vostedes aproben, eses 4 presupostos dos que vostedes falan, que aproban, se non os executan non valen para nada. E iso implica que barrios como de Ferrolvello continúen abandonados e que servizos como o Servizo de Bombeiros desta cidade siga sin o personal necesario para prestar esa atención aos veciños e veciñas desta cidade. Por tanto, se aproban presupostos, polo menos execútenos e non lle mintan aos veciños e veciñas do Concello. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Moitas gracias, señor alcalde. Se me permite, que, con respecto ás facturas extrajudiciais, quería facer un pequeno apunte que se me olvidou antes. Vostedes, o Partido Popular da oposición, foron o único grupo político que impediu que se lle pagasen as facturas ao Rubaser. Quero que conste, porque parece que aquí, este lado de aquí, quero que podo falar por todos, de momento non fixo que non se pagara ninguna factura. Xa indo ao punto, bueno, vamos comenzar por unha obviedade. O goberno cumpre o período medio de pago. Isto é obvio. E como sempre decimos dende aquí, cumprir a lei non é un mérito político, é unha obriga. E recordo, señora Sanjurjo, que nos últimos 12 anos, co goberno do señor Jorge Suárez e do señor Mato, se cumpriu o período medio de pago no 4º trimestre sempre menos en un trimestre. Por lo tanto, o que vostede nos trae aquí non é ningún mérito, é cumprir a legalidade. Ata aquí, o verdadeiramente relevante non é se se cumpre ou non se cumpre, o verdadeiramente relevante é o modelo de goberno que hai detrás desta xestión. Porque gobernar un concello non é simplemente cumprir ratios, cadrar as contas. Gobernar é marcar prioridades políticas, decidir onde van os recursos e, sobre todo, que cidade se construe. E aquí é onde aparecen as diferencias. Cando nós gobernábamos, facíalo en minoría, con menos medios, menos estrutura e maiores dificultades políticas. Ningún apoio por parte desa bancada. E con todo, tamén cumpríamos cos pagamentos. Revise os seus datos, señor Sanjurjo. Revise 3 anos de goberno do señor Ángel Mato e 3 anos de goberno do señor Rei Varela, e igual ten que cambiar as súas gráficas. Había unha diferencia fundamental en nós. Vostedes gobernan pensando no Estel, en Ferrol Sociedade Anónima, e nos gobernábamos pensando na xente. Nos non optamos por cargar as familias con subidas de impostos, entendíamos que o Concello non está para presumir de superávit. Subimos os impostos e temos superávit. Parece que aí hai unha contradición. Senón para transformar os recursos en servizos e mellores reais. Hoxe vemos outro enfoque. O goberno do Partido Popular presume de estabilidade contable, pero non fai nada. Presume de saldos positivos mentres a cidade está abandonada. Porque hai algo que os números non poden ocultar, é a realidade diaria de Ferrol. Esa realidade está nos barrios, nas rúas, no mantemento, na limpeza, no estado dos espacios públicos. E esa percepción cidadá é evidente. Ferrol está peor mantida. Isto non é unha valoración partidista. É o que escoitamos cada día na rúa. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora Sanjurjo. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Señor Fernández Beceiro, primeiro, confunde pagar facturas con ter superávit.
Claro, é que como vamos a empezar un debate se non conocemos os conceptos? Bueno, en fin, a xente non lle gusta que lles mintan, señor Veceiro. Do señor Suárez, por exemplo, pois xa nadie espera nada. Pero de vostede, señor Fernández Veceiro, a xente espera que lle conte a verdade. E o que está contando son contos. Vostede o sabe, eu o sei, e os veciños e as veciñas tamén o saben. Falando de ausentes, señor Mato, agora que estamos, xa remato, me quedo un minuto, agora que estamos no terceiro ano de mandato e nos ven a dar leccións, de verdade non vai aparecer ningunha sola vez nunha comisión informativa de calquera área. Leva 3 anos, escolla, facemos 4 ou 5 todas as semanas. A de Facenda todos os martes, a de Urbanismo é todos os miércoles. Se prefiere a de Bienestar Social tamén, todos os xoves. Ou se prefiere os viernes, o mellor lle ven mellor o viernes. O viernes é o día que ten máis libre. Pois Cultura e Deportes. Mire, lle digo máis, imos facelo ao revés. Vostede dígame a min que día pode vir e a que hora. E eu lle convoco unha comisión extraordinaria de contas. Lle fago unha extraordinaria. Ten vostede a miña palabra. Vostede foi concejal, foi alcalde, foi senador. Me comprometo a convocarlle unha comisión de contas extraordinaria. Señora Sanjurjo, o tema. Polo aplicar para todos, a partir de hoxe. Porque xa digo, aquí, señor Mato, non vimos a contar chistes, aquí vimos a traballar. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Bueno, pois, efectivamente, unha gran exposición do punto da aprobación de facturas. O único que fai é, xa o digo, retratarse como persoa e como política. É unha vergoña para este concello, verdad? Xa ven que se dá, se recibe de todo. Señor Rivas. Señor Rei, non frivolice. Non frivolice porque isto é ridículo. Señor Rivas, non vou intervir. Estou Isto é ordenando o ridículo. pleno, Isto é non ridículo. estou frivolizando, Está vostede frivolizando. Non se confunda, No, non me confundo nada. Vostede está frivolizando. Aquí non se está dando e recibindo. Vostede está frivolizando. E asuma a súa responsabilidade para parar os debates cando estén que parar. Grazas. Señor Mato. Señor alcalde, despois da intervención da súa concelleira, eu creo que vostede, efectivamente, como fixo, debería de parar este debate. Porque, a ver, é público, xa yo teño dito en moitas ocasións, eu vou a repetir aquí hoxe, e despois lle parecerá mal a concelleira. Como todo o mundo sabe, neste pleno, vostede tamén, señora Sanjurjo, por eso eu digo, eu traballo fora daqui, eu non teño dedicación exclusiva, e vostede, que está moi ben pagada sendo diputada provincial, como xa lle teño dito en algunha ocasión, está aquí gobernando. A min costoume hoxe moito vir a este pleno. Señora Sanjurjo, tiven que cruzar media España porque traballo fora. E non lle vou a tolerar que porque non teña dedicación exclusiva e non poda vir ás comisións, non me cuestione o traballo que estou a facer como oposición. Se vostede tivera un mínimo de vergoña, que non a ten, e por eso digo, algo vai a sair ben deste pleno. Oxe, a xente vai a ver a súa cara e o que vostede fai como concelleira de Facenda e como concelleira de Persoal. Entenderá que vostedes non falan con ninguén, que vostedes gobernan como se isto fora o seu ranchito. Para que me entenda, señora Sanjurjo, non falaron con naide. Eu creo que iso é soberbia. E despois, señor alcalde, este pleno pode ser tremendamente duro, pero que non debería de ser rozar a mala educación e o mal gusto. Eu podría dicir aquí 40.000 cousas, deses chascarrillos que se falan todos os días, sabe, señor alcalde, pero non o vou facer, porque creo que a política é unha cuestión seria, por moito que aquí, hoxe, non o pareza, e non é o mellor día. Grazas. Moitas grazas, señor Mato. Pasamos ao seguinte punto. Señor secretario. Punto 10. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende 1 de xaneiro ata o 19 de febreiro de 2026. Ten a palabra a concelleira de Igualdade e Muller.
Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde. No primeiro lugar, quero dar a benvida a nosa nova compañeira, a señora Formoso. E decirlle tamén que, independentemente das nosas diferenzas políticas, saiba que, bueno, sempre estarei aberta ao diálogo. Tamén quero saludar a todos os veciños e veciñas que hoxe nos acompañan. E agora paso a dar conta das víctimas da violencia de xénero neste mes de febreiro. María Belén, de 52 anos, asasinada en Mos por a súa exparella. Ana María, de 64 anos, tamén asesinada por a súa exparella, en Benicàssim, Castellón. María José, de 48 anos, e nai de unha nena de 12 anos que se chamaba Noemí. Foi asesinada, ela e a súa nena, por o padre, o pai desta nena. Foi víctima de violencia vicaria. E Noemí tamén foi a primeira nena asesinada en este ano 2026. As tres persoas tiñan discapacidade auditiva. É preciso recordar que as mulleres con discapacidade ten máis probabilidade de ser maltratadas. Petronila, de 37 anos, tenía unha filla pequena e foi asesinada por a súa exparella en Madrid. E Tatiana, de 23 anos, e nai de unha nena e 3 nenos. Su marido asesinouna en Navarra. Polo tanto, amosamos a nosa máis absoluta condena a estes asesinatos machistas e trasladamos todo o noso apoio e nosa solidaridade ás seus familias, ás víctimas. Moitas grazas. Moitas grazas. Dada a conta, pasamos ao seguinte punto, proposta de concesión. Señor secretario, perdón. Punto 11, proposta de concesión do 18º galardón 8M a María Manuela. Palabra novamente a concelleira de Igualdade de Muller. Moitas grazas de novo, señor alcalde. A ONU promulgou o 8 de marzo como Día Internacional da Muller no ano 1975. E o tema elexido pola ONU para o Día Internacional da Muller do vindeiro 8 de marzo de 2026 é Dereitos, Xustiza, Acción para todas as mulleres e nenas. No ano 2009, o Concello de Ferrol instaurou o galardón 8 de marzo, cuxo obxectivo era dar visibilidade e recoñecer a unha muller ferrolá ou relevante na sociedade ferrolá, así como a colectivos ou grupos de mulleres da cidade como referentes ou pioneras a través da súa labor no ámbito profesional ou na súa implicación en temática feminista. A súa loita tamén a favor da igualdade e dos dereitos entre homes e mulleres, desde calquera dos seus eidos transversais, tanto sociais como culturais, como científicos, tecnolóxicos, artísticos, etc. No ano 2019, o Concello Pleno acordou por primeira vez a relevancia institucional do galardón 8M e a consideración como compromiso por parte do Concello de Ferrol de continuar coa loita e tamén pola promoción da igualdade de referentes sociais femininos para recuperar unha memoria histórica feminista que reivindique e rescate o papel e a presencia imprescindible das mulleres na historia e na ciencia. Este ano, o Concello Municipal de Igualdade e Muller propón, por considerala merecedora de ser candidata ao galardón 8M, a María Manuela. María Manuela Díaz Orjales, nacida en Ferrol no ano 1945, pola súa traxectoria vital e artística como cantante, cantautora e pintora, que a converte nun referente feminino, cultural e social no ámbito galego, tal e como se especifica máis detalladamente a continuación. María Manuela representa unha muller pioneira que ao longo da súa vida rompeu estereotipos e moldes establecidos, desenvolvendo unha voz propia nun contexto no que o acceso ás mulleres aos espacios de creación, visibilidade e recoñecemento non sempre foi doado. Foi unha muller que impartiu clases de pintura nun espacio
Lo siento, pero me queda un poquito. Espero que poida continuar, non? Nun espacio no que era habitual que a impartisen os homes. A súa obra artística e a súa actitude vital caracterízase por a liberdade creativa, a coherencia personal e unha fonda vinculación coa cultura e coa lingua galega, as que contribuiu de maneira continuada a través da música e da creación artística. O seu labor trascende ampliamente o ámbito artístico. Ao longo da súa vida foi tamén un referente humano e comunitario. Implicouse activamente no seu entorno máis próximo e colaborou en outras actividades do barrio, como o Coro Ledicia no colexio actualmente con ese nome, que é unha mostra clara dese compromiso coa educación, coa infancia, coa transmisión de valores a través da música, entendida como unha ferramenta de cohesión, de aprendizaxe e identidade colectiva. A súa figura tuvo un impacto profundo e sostido, non só no ámbito feminino, onde foi e sigue sendo un exemplo de autonomía, creatividade e resistencia, sino tamén o conxunto da sociedade. O seu recoñecemento, continuado no mundo da música e da cultura galega, materializado en distintos premios ao longo do tempo, evidencia a relevancia dunha trayectoria que deixou pegada e que, ademais, continúa inspirando a novas xeracións. Nun contexto como o que se celebra o 8 de marzo, resulta significativo visibilizar mulleres como María Manuela, mulleres que desde a proximidade e a honestidade abriron caminos, fixeron cultura e contribuíron, además, a que a sociedade sexa máis libre, máis consciente e máis xusta. Participou con 5 cadros xunto con outras 7 artistas galegas no proxecto da catedrática da Lingua e la Literatura Galega Aurora Marco, Elas, un libro e exposición no que reivindicaba o papel das mulleres na sociedade galega, publicado no ano 2015. Puxo a súa voz na personaxe da Boa do film de animación Valentina de nosa querida Chelo Loureiro, Premio Goya 2022, a mellor película de animación. Bueno, pois en solitario a discografía... Vaya finalizando. Bueno, unha discografía moi amplia, tamén colaborou con traballos, bueno, pois con máis persoas, despois como recoñecementos, bueno, pois se lle concediu a insignia de ouro do Concello de Ferrol, se lle fixo, bueno, pois un homenaxe dos 35 anos da súa carreira musical e tamén foi homenaxeada con el premio de Martín Codas, premio Alecrín pola promoción da cultura. Moitas grazas, señor alcalde, disculpen, pero creo que era merecedora de toda este relato. Moitas grazas, señora concelleira. Señora Lamas, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todos e todas. Antes de nada, un saúdo moi agarimoso a todas as persoas que hoxe nos acompañan neste salón de plenos nun día tan duro. Por suposto, tamén a benvida a miña ben querida compañeira Verónica. Xa iniciamos entón co punto. Aínda que de maneira moi breve, dado que vai vir despois, queríamos intervir neste punto, xa que o galardón 8M ten na actualidade máis importancia que nunca. En épocas de negacionismo e anacrónicos discursos que atacan o feminismo, na nosa cidade, no noso concello, dende hai xa moitos anos, se premia a promoción de igualdade, se premia a referentes feministas, a mulleres que no pasado e hoxe romperon teitos que aínda hoxe en día parecen transparentes, pero aínda están moi presentes. Este premio ten unha preciosa peculiaridade, xa que non sae únicamente dunha proposta do alcalde, do goberno, da concelleira, nin sequera de toda esta corporación. Emana do acordo colectivo do Consello da Muller. Foro onde institucións, entidades, partidos e mulleres individuais defenden os valores do feminismo e falan de igualdade na nosa cidade. Onde mulleres de longa trayectoria feminista trasladan o seu bagaxe e experiencia para construir entre todas un Ferrol máis igualitario e máis feminista. Froito dese consenso entre mulleres, ven hoxe aquí a proposta dunha muller ferrolá, María Manuela, que exemplariza de maneira impecable o que representa este premio. E como exemplo dese consenso, esta intervención que eu inicio a faremos conxuntamente os 3 grupos da esquerda, que representamos varias sensibilidades unidas hoxe nun único discurso.
Moitas grazas, señora López. Ten vostede a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde e noite a todas e todos os presentes e aos que nos están vendo dende a canle virtual e darlle a benvida tamén á compañeira de bancada Verónica. Bueno, quería intervir porque dende o grupo do Bloque Nacionalista Galego e o resto dos grupos da oposición, así como tamén o conxunto do Consello da Muller, festexamos que se deu a galardón a María Manuela por ser referente non só para todas as mulleres de Ferrol do seu tempo, senón por todas as xeracións posteriores que nela vemos a unha muller no que mirarse moitos aspectos, tanto culturais como humanos, e que na cidade de Ferrol debemos de sentirmonos ben orgullosas desta muller valente, loitadora con coraxe para perseverar nun mundo que por ser muller non estaba doado a alcanzar, por romper eses teitos de cristal e ter a nosa lingua e cultura, así como tamén a súa arte, como bandeira e modo de ser e estar no mundo. Señora Purruén. Bueno, eu continuo, xa remato, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, vou tamén a sumarme a dar un saúdo a todas as persoas que nos acompañan, un especial abrazo super fondo para, bueno, todo o colectivo de bombeiros e sobre todo a esas familias que pues, sufrían esta traxedia. Tamén a todos os outros veciños que están aquí, pues bueno, polos seus intereses evidentemente, un saudiño para todos e tamén dar a benvida a Verónica neste pleno bastante complexo e difícil, pero bueno, que tamén levamos con esa alegría de que temos unha nova compañeira. Bueno, para rematar, pois dicir que ela denomínase cantora e pintora, pero a de verdade que é moito máis. Foi un referente feminista que loitou contra todos os prexuizos, defendeu coa súa voz as mulleres e a súa lingua, sendo nos anos 70 un exemplo vivo de coherencia e pertenza a Galiza. Recorreu todo o país e fora deste, coa súa poesía cantada e gravou en Madrid sen permitir que lle modificaran o seu idioma, o galego, con todo o que conlevaba neses tempos. Poderosa, con forza, valor, pero sobre todo con moito amor, María Manuela sempre se mostrou como é e permitiu compartir a súa arte de maneira desinteresada e colaborativa. Foi e será unha ferrolá que espallou beleza e xenerosidade por onde pasou. E así como rematamos e collemos estas verbas que lle expresou o seu fillo Xurxo Varela. Moitas grazas a ese Consello da Muller e a todas as persoas que participaron para que hoxe podemos compartir con vos que María Manuela será o premio 8M deste Concello. Moitas grazas. Moitas grazas, pois procedemos entón, se lles parece, a votación da proposta. Votos. Segundo. Votos a favor. Proposta aprobada por unanimidade. Seguinte punto, señor secretario. Punto 12. Proposta de aprobación da declaración institucional do 8M 2026. A conmemoración do 8M, Día Internacional das Mulleres, permítenos lembrar, reivindicar e facer balance. Estamos no segundo cuarto de século XXI e ningunha nación pechou as brechas xurídicas entre homes e mulleres. Hoxe en día, en 2026, as mulleres só teñen o 64% dos dereitos xurídicos dos que gozan os homes en todo o mundo. En áreas fundamentais da vida como o traballo, o diñeiro, a seguridade, a educación, a saúde, a familia, a propiedade, a mobilidade, o comercio e a xubilación, a lei desfavorece sistemáticamente as mulleres. Desde normas sociais nocivas ata discriminatorias, as mulleres e nenas séguense enfrontando obstáculos arraigados, mesmo retrocesos no camiño cara a igualdade na xustiza. Sen sistemas de xustiza eficaces e inclusivos, os dereitos convértense nunha promesa que nunca chega, pois as mulleres e nenas séguense enfrontando as desigualdades en diferentes ámbitos. Existe unha clara marcada brecha de xénero no ámbito laboral, unha acusada brecha salarial, maiores taxas de parcialidade e temporalidade nos seus contratos, significativas barreiras para acceder a postos de liderado e dirección e dificultades para conciliar a súa vida familiar e laboral, que derivan en peor calidade de vida e menos tempo para o seu propio crecemento persoal e profesional. Todo iso é a hora da xubilación, tradúcense en pensións máis baixas que poñen rostro de muller á pobreza. Ademais, no caso das mulleres, factores como a ruralidade, a discapacidade, o feito migratorio, a religión ou a orientación sexual, entre outros, fan aínda máis profundas estas gretas. Aínda que é certo que aínda queda moito por avanzar, tamén o é
que a nosa sociedade leva máis de 40 anos legislando a favor da igualdade. Os grandes logros conseguíronse con acordos prácticamente unánimes, con consenso social, homes e mulleres, polo que é fundamental que os homes sexan parte do cambio. A igualdade por riba de todo, liberdade para todas e todos. Este ano, o Día Internacional da Muller 2026 chama a atención para desmantelar as barreiras estruturais que impiden a igualdade de xustiza. O reto de garantir e fortalecer o acceso á xustiza para todas as mulleres e nenas mediante a promoción de sistemas xurídicos inclusivos e equitativos, a eliminación das leis, políticas e prácticas discriminatorias e a loita contra obstáculos estruturais que socavan o exercizo dos dereitos das mulleres e nenas en todos os ámbitos da vida. Co lema da ONU, Dereito, Xustiza, Acción, para todas as mulleres e nenas, marcamos o momento para expandir a nosa determinación colectiva. Unímonos para exixir a igualdade de dereitos e tamén de xustiza para que eses dereitos cúmpranse. É preciso seguir loitando ata alcanzala, o empoderamento de todas as mulleres e nenas. Por todo anteriormente exposto, o Concello de Ferrol súmase un ano máis ás reivindicacións do Día Internacional das Mulleres, mostrando o seu firme compromiso para continuar traballando e poñendo todos os seus esforzos na consecución dunha sociedade onde mulleres e homes teñan os mesmos dereitos e liberdades. Impulsar cantas accións sexan necesarias para remover os obstáculos que impidan ou dificulten a plenitude de dereitos e liberdades das mulleres. Recoñecer o esforzo e o traballo realizado por numerosas xeracións de mulleres, así como polo movimento organizado de mulleres, así como por diversas entidades asociativas, tanto do ámbito feminista como de outros ámbitos. E comprométense a seguir traballando en común co obxectivo de acelerar o avance das mulleres. Rexeitar as atitudes e discursos que minimizan ou obvian a existencia de desigualdade entre mulleres e homes, negan a violencia específica que sofren as mulleres polo feito de selo e menoscaban o labor das persoas, entidades e colectivos que traballan pola igualdade. Continuar implementando e mellorando as políticas públicas que fagan fronte tantos desafíos que seguen pendentes, especialmente naqueles ámbitos onde as mulleres atópanse con maiores obstáculos, como os novos retos que se nos expoñen como sociedade co obxectivo de afrontar o presente e o futuro partindo da base da igualdade. Esta declaración foi consensuada e, polo tanto, entendo que a damos xa por aprobada ata o día 8 de marzo, no que celebraremos os actos do Día da Muller. Rematamos aquí os asuntos. No, queda outro, claro. Ah, claro, sí. Punto 13, señor secretario. Punto 13º. Proposta de aprobación de liquidación de repercusión de custos do Servicio de Depuración ao Concello de Narón polo período de 2024 e o primeiro semestre de 2025. Para a presentación da proposta ten a palabra a concelleira de Facenda. Pois moitas gracias de novo, señor alcalde. Pois despois das boas noticias que tivemos hai uns días de que a sentencia foi favorable e que xa quedou fixado o reparto de custos do servicio de depuración entre Ferrol e Narón, pois xa traemos agora, sen perder un minuto, as liquidacións correspondentes a todo o ano 2024 e tamén ao primeiro semestre do ano 2025. Así xa nos poñemos casi ao día coas liquidacións correspondentes que suman agora 2,5 millóns de euros. 2.516.459 euros exactamente. A sentencia establece un reparto dos custos a un 60-40 e así xa o reflectimos agora nestas liquidacións, para xa ter así, como digo, pois as contas ao día. Foi largo o procedemento e fixo falta moito traballo para chegar hoxe ata aquí, posto que non vou repetir a situación na que atopamos a empresa Emafesa cando chegamos ao goberno. Antes dixo o señor Mato que isto é mérito del. E, bueno, o peor é que eu penso que o señor Mato o cree. Penso que o señor Mato o cree.
En fin, xa votamos a proposta os concelleiros desta bancada e agardaremos a ver que votan os da bancada de enfrente. Supoño que o Partido Socialista votará a favor, posto que a última carta que votou ao correo antes de irse o señor Mato foi esta. Mandaron a carta, pois ese foron, non? E debe de ser a iso o que lle chama o señor Mato encargarse. Fomos nós os que conseguimos ben levar a bon porto o procedemento. Fomos nós os que conseguimos restablecer o equilibrio económico e financiero na empresa. Fomos nós os que establecimos un plan de pagos para pagar os 6 milloncejos de facturas da luz que se debían. Tamén fomos nós os que conseguimos que se firmara o convenio colectivo cos traballadores, que tampouco o deixaron feito. E fomos nós os que conseguimos mantener a toda a plantilla da empresa. A pesar da catastrófica situación na que atopamos, sin ter que prescindir de ningún traballador nin traballadora. E fomos nós tamén quen ampliou o porcentaxe de propiedade pública do 51% ao 92%. E tamén fomos nós os que conseguimos rebaixar os custos da luz, o conseguir facer un contrato de suministro eléctrico, como temos todos nas nosas casas, un contrato de suministro eléctrico, posto que Mafesa levaba 8 anos sin contrato e o precio kilovatio era absolutamente desproporcionado. Estamos ansiosos por saber que nos vai contar hoxe o señor Mato ao respecto, porque sempre nos dá leccións de xestión con total desparpajo, como se fóramos nós os que, como se non fóramos nós os que atopamos as desfeitas e as que as tivemos que arreglar. Contenos, señor Mato, a ver que disculpa nos conta hoxe. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas, vou falar, ainda que a señora Sanjurjo parece estar obsesionada hoxe co señor Mato. Vou exercer o meu dereito á palabra tamén. Ben, segue vostede na mesma liña, en lugar de alegrarse do que vostede considera un logro persoal, dedícase a atacar a todos os demais coas súas intervencións, demostra que a súa capacidade de reacción ante os discursos que lle din nesta bancada é nula e segue increpando, deslegitimando, etc. Eu vou irme ao punto en concreto. O único que quero dicir é que do que vostede presume, que de conseguir un convenio cos traballadores non aplica a outras concesións que ten o Concello de Ferrol. Sempre din, non, é un asunto entre empresa privada e traballadores, o Concello non pode interferir. As organizacións sindicais de Mafesa consiguen un convenio e vostede non ten reparos en arrogarse o mérito. Vamos, increíble. E logo, o reequilibrio da empresa de augas do que vostede fala, eu o baseo en 3 puntos. Primeiro, vostedes non quixeron aprobar as contas de Mafesa dende o ano 17-18, as mesmas contas que logo aprobaron cando tiñan interese, para non tiñan esa capacidade de facer dano ao Concello e ao resto de grupos. En segundo lugar, esa que presumen tanto tamén de facer de Mafesa unha empresa pública foi a costa de perdonarlle a parte privada o pago dun canon multimillonario que foi un buraco grande que deixaron o Concello de Ferrol. E, por último, a súa última medida estrela no tema da auga é subir a taxa da auga. Esas son as medidas que vostedes aplicaron para salvar a situación de Mafesa. Perdoarlle a parte privada cantidades millonarias a costa de subir esos impostos á cidadanía. Eso que nós tamén queremos transmitir da súa fabulosa xestión. En canto ao tema de Narón, a noso posicionamento é ben coñecido. Nos sempre abogamos por un acordo co Concello veciño. Sempre é mellor un mal acordo que un pleito. Eso xa o sabemos todos, que é así. Pero, dende logo, esta non é a primeira liquidación que ven aquí. Xa houve máis liquidacións. Parece que nese espírito adanista que ten vostede, que inventou aquí a pólvora, está vostede solucionando todos os problemas enquistados, os cales nunha gran maioría provocaron. Insisto, hai textos redactados de convenios bilaterais, hai un traballo por facer,
Esperemos que non teñan que vir máis liquidacións, que se poda chegar a un acordo co Concello veciño e que os grupos estean informados, porque, por exemplo, co tema da alta da auga, ou a providencia de resolución ou extinción do convenio é de outubro e vostedes non convocaron unha xunta de vocerios ata esta semana pasada. Por lo tanto, creemos que esa transparencia tamén da que tanto falan non a aplican moi ben ou con un certo retraso, nada máis. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu únicamente vou facer unha breve valoración da proposta que vostedes nos traen hoxe aquí, porque o que pretenden é aprobar unhas liquidacións que non son máis que a consecuencia das decisións erradas que vostedes tomaron hai tempo, en concreto no anterior mandato do goberno do Partido Popular do cal vostede era alcalde, porque foron vostedes os que se fixeron cargo dunha infraestructura como a depuradora que non podía funcionar. Foron vostedes os que se fixeron cargo desa infraestructura de maneira unilateral, a pesar de que prestaba un servizo supramunicipal o Concello de Ferrol e o de Narón, e a pesar de que a titularidade desa infraestructura é da Xunta de Galiza, e vostedes o único que fixeron foi cubrirlle as costas. Foron vostedes os que se fixeron cargo dese sistema de saneamento obsoleto que fai que os veciños e veciñas desta cidade teñen que pagar custes exponenciais por depurar a auga de chuvia. E foron vostedes os que atoparon a solución de impoñerlle unha taxa de depuración aos veciños e veciñas desta cidade con custes altísimos como única maneira de resolver un problema co obxecto de gardarlle as costas a parte privada da empresa. No seu momento Urbaser, despois Socamex e no momento actual a empresa a cal vostedes lle acaban de pagar máis de 5 millóns de euros sin exigirlle ningún tipo de responsabilidade. Foron vostedes os que neste mandato decidiron tapar o furado das débedas incrementándolle as taxas aos veciños e veciñas de maneira exponencial. E foron vostedes os que recentemente decidiron que con 5 millóns de euros era suficiente para pagarlle os favores prestados por todo este disparate a parte privada que xestionou esta empresa de maneira tan neglixente sin que se lle exixa ningún tipo de responsabilidade e sin que, ademais, se lle diga que, cando menos, asuma parte das débedas que ten a día de hoxe. Para todo isto, estuvieron vostedes dilixentes e prestos. E isto foi o que fixeron desde que vostedes teñen capacidade para gobernar nesta cidade. Agora, veñen a este pleno municipal, gábanse de aprobar unhas porcentaxes maiores ou menores para o reparto dos custes entre o Concello de Ferrol e Narón, pero o problema da sistema de depuración desta cidade sigue aí. O problema sigue estando aí. E é unha situación na cal o sistema é insostible, tanto medioambientalmente como económicamente. Para vostedes, isto dalles igual. Están na súa fuxida cara adiante e continúan sin prestar atención aos problemas reais que ten esta cidade. Eso sí, para cubrirlle as costas a parte privada, o Partido Popular na Xunta de Galiza e as súas mesmas non dubidan en tomar decisións rápidas, apuradas e sin que os demais, pode ser, nos podamos enterar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois nada, siga presumindo, señora Sanjurjo, porque claro, evidentemente, como xa ten dito o señor Suárez, unha maravilla de xestión traen vostedes como se fose a primeira vez as liquidacións dos anos 2024 e 2025, a mitad do ano 2025 no 2026. Parabéns. Unha rapidez extraordinaria. E, home, mire, non diga vostede que eu me atribuín nada, pero pode vostede ver as datas das notificacións da diferencia de porcentaxes ou de cando se produxo pois esa reclamación xudicial despois de moito tempo, e vamos, unha búsqueda sinxela de calquer cidadán do que decían vostedes naquel momento, creo que dará bastante luz respecto do que hoxe vostede celebra. Eu me alegro moito de que hoxe, 3 anos despois ou 4 anos despois, vostede o celebre,
porque daquela o único que facían era cuestionalo, non? Decir que falábamos de guerras entre concellos, que non tiñamos razón. Pois mire, xa ve como non, xa ve como sí que tiñamos razón. Xa ve como había algunha alternativa diferente a incrementar o canon da auga a todo o mundo por igual, un 40%, mentres no resto de concellos, concretamente no concello veciño, pois estaban a pagar auga moito máis barata que no concello de Ferrol, algo que era profundamente injusto. Porque de eso se trata gobernar, señora Sanjurjo. Gobernar se trata de tomar medidas para garantir dereitos das persoas que nos elixen neste pleno. E pode vostede decir o que queira. Eu creo que hoxe xa quedou ben retratada neste pleno. Pero mire, eu xa lle avancei hai moito tempo cando vostedes decían que non habían de aprobar as contas, 8 anos sin aprobar as contas, vaya responsabilidade, un grupo que despois foi chegar a gobernar, non pasaron ni 2 meses, xa se aprobou sin mover un punto e unha coma. Cando vostedes falan deso de que teñen a cidade na cabeza, bueno, pois durante 8 anos meteron vostedes tamén a Emafesa nese pozo. E claro, como resolveron? Pois resolveron outorgándolle unha axuda de 5 millóns de euros sin facer partícipe a ningún dos grupos da oposición do que estaban a facer, e o que é peor, hoxe traen vostedes estas liquidacións aquí e xa non lembran que hai uns caudalímetros que están medindo en continuo, porque se reclamou e se foi a xulgado contra a empresa Quaes, que poden variar estas porcentaxes que vostedes están a cobrar. Pero vamos, eso a vostede non lle interesa en absoluto. Pero mire, como aquí se trata non de defenderme a min mesmo, senón que vostede defenda a súa xestión, se que a ten, eu lle vou a facer unha pregunta. Que vai a pasar con Emafesa despois do ano 2030? Eu creo que é moi bo que haxa unha empresa pública. Creo que ten que ser eminentemente pública. Creo que eso permite, de algún xeito, pois, por exemplo, non ter que incrementar as tasas por riba de valores que podan supoñer problemas para a cidadanía. Pode, digamos, tamén facerse unha política da auga para mellorar as propias instalacións ou, por exemplo, intervir na nosa cidade. Pero vostede deso nin quere falar. Pois no ano 2030, señora Sanjurjo, está aquí ao lado. Se debería de vostede poñerse a traballar, ou do seu goberno poñerse a traballar, como por certo estivemos facéndonos durante 4 anos, coa súa negativa sistemática a votar ninguna soa cuestión que non era para favorecer ao goberno da época, senón para favorecer a cidadanía. Por lo tanto, benvida a esa alegría desa sentencia que acaban de recibir, que lle lembro, como sabe perfectamente, que pode ser recurrida. Pero sí, o que lle digo son dúas cousas. E as teño que decir aquí, porque vostedes, señor alcalde, perderon aquela sana costumbre de falar de temas importantes en xuntanzas conxuntas co resto de voceiros, e es teño que decir dúas cousas importantes. E es teño que decir que hai uns caudalímetros que están colocados, que están dando medidas ano a ano, medidas reais dos custos entre Ferrol e Narón, que non temos ninguna información e que, por lo tanto, eses coeficientes que vostedes cifran nun 60-40 poden mudar. E segunda cuestión, a mí me gustaría saber, señora Sanjurjo, que vostede ten que defender a súa xestión, que vai a pasar coa empresa Emafesa no ano 2030. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Ten vostede a palabra, señor Sanjurjo. Gracias, señor alcalde. Señor Suárez, xa que pide, pois lle vou a contestar, pero é que o que lle teño que decir a vostede sempre pois é malo, non? Prefiro aforrárselo, pero bueno, porque sempre sale mal parado, porque é que o único que podo sacar a relucir de vostede pois é a súa xestión desastrosa e a súa absoluta neglixencia cando foi alcalde desta cidade 4 anos, que deixou a empresa Emafesa nunha situación moi delicada. A vostede os tribunais xa lle quitaron a razón no seu momento e os veciños e as veciñas pois xa o puxeron no seu sitio. E agora pois cobra de todos os sitios pero non traballa en ningún. Señor Rivas, a vostede que nunca xestionou nada, gracias a Dios. Pero vamos a ver, pode decirme a mí o señor Mato se eu cobro a Diputación e eu non podo decir o que cobran os demais? Vamos a guardar silencio, porque aquí de eso fala todo o mundo. O señor Mato pode falar do que cobro eu? Señora Sanjurjo. Non traballa. A ver, señor Fernández Beceiro,
Vamos a tratar de evitar, de verdade, alusións persoais, por favor, pero en todas as direccións, porque xa digo, se non ven as actas e todos vemos as alusións persoais, dun lado ou de outro. Non quero... Bueno, xa sei. Miren, falar de sueldos creo que vostede sabe bastante. Aquí falan todos e de non estar, e de estar, e de máis. Entón, eu pido... A ver, bueno, pero vostedes entenderán o debate político, non? Vamos. Bueno, vamos a tratar de evitar as alusións. Vamos... Non creo que este dicindo... Non creo que se estivera referindo a eso a señora Sanjurjo. Saben... Bueno, silencio, por favor. Saben que os termos ás veces teñen unha fórmula metafórica que non deberíamos... A ver, non estou disculpando a ninguén. Bueno, vamos a seguir... Xa non sei o tempo como estaba. Iba a empezar vostede. Bueno... Pido, por favor, que ninguén faga referencias persoais e así evitamos facer a súa interpretación. A ver, eu o que podo é pedirlles que retiren as alusións persoais a todos e todas. Entón, como non empezara prácticamente, señora Sanjurjo, empece vostede, procure non facer ningún tipo de alusión personal. De acordo, pois así será. Señor Rivas, bueno, vostede que nunca xestionou nada, gracias a Dios. Bueno, é que temos que... Eu teño que falar, teño que contestarlle. Señora Sanjurjo. Teño que contestarlle. Tamén nos dá leccións. Non estou falando de nada personal, estou dicindo que nos dá leccións cando nunca xestionou nada. É máis, gracias a Dios, é máis, é como o perro do hortelano que nin traballa nin deixa traballar, porque foi o que paralizou o señor Rivas o goberno dos últimos 8 anos, e ben o sabe el, e ben o saben os veciños. E señor Mato, vostede dedicou os seus 4 anos de mandato a facer a querer facer, que facer e querer facer son dúas cousas moi distintas, dúas grandes macroxestións. E Mafesa, da que presidiu cando foi alcalde, e a Autoridade Portuaria, da que foi, ademais, conselleiro. Esas eran as súas excusas para non atender aos veciños, para non facer presupostos e para non regularizar os servicios do día a día. Pois, nin unha cousa, nin a outra. A empresa Mafesa o gallá non lle houbera vostede tocado, porque por pouco nos deixa aos ferroláns sin empresa de augas, porque a deixou peor do que a atopou, que xa era difícil. As contas da Autoridade Portuaria as cuadramos nós. Este goberno no primeiro ano de mandato, ingresando 1,5 millón para Ferrol, 1,5 millón de euros para Ferrol, que vostede non foi capaz de cuadrar en 4 anos. Nos afrontamos os problemas desde o primeiro día, como suele suceder cando se traballa duro, e conseguimos resolvelos. Señor Mato, vostede tardou 3 anos... A ver, tamén lles molesta, non estou falando de alusións personal. Tamén lles molesta, o mellor é que lles molesta escoitar as verdades. Vostede tardou 3 anos en traer as liquidacións a pleno. 3 anos. Y en su última semana como alcalde, puso el recurso en el juzgado. E 4 anos falando da auga en alta, 4 anos falando da auga en alta, e dese tema da auga en alta nin recado mandou. Así que nós defendemos os intereses de Ferrol por encima de todo, e non íamos permitir que os ferroláns pagasen máis pola depuración. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Eu non vou intervir, simplemente pareceme vergonzoso e que ainda por encima se tolere que se ratifique nas súas palabras e que se ría de todos nós. É dicir, unha vergonza para a cidade e para o seu propio partido ter unha concelleira como esa. E se fose tan resolutiva, teria resolto o problema dos bombeiros e non estaríamos falando do que estamos falando.
Señor Rivas. Señor Rey, unha verdadeira pena. Non tengo nada máis que decir. Señor Mato. Gracias, señor alcalde. Ao final, debémonos a este pleno. Estamos aquí traballando, aínda que ás veces non o pareza. Pero isto foi para que nos escolleron. E, polo tanto, eu, por pouco que me gusten as súas verbas, señora Sanjurjo, teño que aguantara aquí a súa pouca educación, sinceramente, porque creo que, xa non falando de min, senón en xeral, o seu argumento foi magnífico para defender a súa xestión da auga, que me empezou falando de A e despois a faloume da autoridade portuaria, en fin. Bueno, sábeo perfectamente, non? No último día, pero ben motivado, é que eu estiven traballando como alcalde ata o último día para defender os dereitos dos ferroláns. Vostede. Digo porque estaba ben motivado ese recurso, verdad que sí? Verdad que agora hai uns caudalímetros que están colocados, incluso en que houbera que denunciar, como vostedes din, vostedes le chaman ao goberno amigo. Pois sí, dende Ferrol se denunciou o goberno amigo para que a Coaes colocara uns caudalímetros e saber canta auga se consumía ou se saneaba nun concello noutro. E vostedes que fixeron, señora Sanjurjo? Vale da súa xestión. Vostedes o que fixeron é sobradamente coñecido. Fixeronlle pagar a todos os veciños e veciñas desta cidade 5 millóns de euros para rescatar a Mafesa. Vamos, así de simple. Así de simple. E nada máis, Agardaron 2 anos e mesmo chegaron a decir na prensa nunha búsqueda sinxela, insisto, calquera pode facer, que son atentado, que estamos entrando en guerra cos concellos limítrofes. E así vostede di con toda a cara do mundo. Pero non me diga a min, que eu sei perfectamente como foi a historia, señora Sanjurjo. Dígalle a xente a que lle subía a auga un 40%. Dígalle que por vostedes, sin problema ningún, vamos a rescatar a Mafesa, que non o rescatan vostedes, o rescatan cos diñeiros de todos e todas nós. Mire, señora Sanjurjo, tempo haberá de facer balance deste mandato. Pero sempre as cousas se poden decir. Aquí eu levo algúns anos, estive en 2 ocasións da miña vida neste pleno. Sempre se falou, pero sempre houve algo que todos respetamos, e foi a educación. Algo que vostede, señor Sanjurjo, hoxe non amosou moito. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Turno de peche, señora Sanjurjo. Por moitas grazas, señor alcalde, para pechar. Cando fixemos a operación de ampliación de capital para salvar a Mafesa, o señor Mato nin se dignou a acudir á xunta de voceiros, nin tampouco á comisión de contas onde a levamos. Veu ao pleno porque supoño que non lle quedou máis remedio. Tampouco apareceu cando levamos a aprobación das contas de Mafesa, que estaban, como dixen antes, sin aprobar dende o ano 2016. Vostede, señor Mato, sempre está ausente. Decía antes que porque traballa fora e por iso non pode vir ás comisións, pero as roldas de prensa e a sacar fotos sí que ven. Moitas gracias. Moitas grazas. Sí, señor Beceiro. Está rematado, non? O debate. Votamos. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. A proposta é aprobada por maioría de 20 votos a favor e 5 abstencións. Pois agora pasamos ao apartado de mocións. Hai 2 con solicitude de palabra, polo tanto, imos a iniciar a número 16. Hai unha solicitude sobre a rehabilitación da casa natal de Carballo Calero e lle damos a palabra a dona María José Peniza. Ou a persoa que a sustitúe. Sí, coido que ben, non? Vale, primeiro, boas tardes a todos, non? Os asistentes a este pleno. A verdade sobre Carballo Calero, a súa magnitude, a situación da vivenda, pouco podo dicir que non se teña dito en todos estes anos de abandono, non? Así pois, quería enfocalo a miña pequena intervención, vai ser breve,
a apelar á coherencia. Primeiro, se me permite, o señor alcalde apelara á súa coherencia. Lía vai uns días nos xornais que o alcalde ia reclamar ou instar aos propietarios de vivendas a que manteñan as súas propiedades. Ben, o Concello propietario das ruíñas da Casa de Carballo Calero e dos solares contiguos que supoñen un auténtico atranco para a dignificación, a posta en valor da Praza Bella e do mesmo barrio, non? Sei que o alcalde dirá que hai unha ausencia dun plan especial, pero compre recordar que pasou no anterior mandato. Aquí apelo á coherencia do grupo de goberno, do partido que está no goberno, que foi que no anterior mandato houve unha moción e se presentou un mecanismo, un recurso que era a declaración de zona CER, que nese momento o partido de goberno no anterior mandato pareceulle ben porque votou a favor. Así pois, os espero coherencia. Ao mellor, a verdade, eu non son moi entusiastas porque, da igual o que digamos, aquí a veciñanza, as entidades, as cousas xa están fixadas. A verdade, pois, eu espero que probablemente asistamos, falouse de malabarismos. Eu coido que vamos a asistir a un exercicio de contorsionismo. Pero a verdade sí que coido que merecería a pena, máis aló dos tacticismos políticos, pois realmente nestes temas que son relevantes, como a figura de Carballo Calero, unha figura de magnitude a nivel galego, a súa dignificación, a súa memoria, pero tamén é importante para o barrio, non? A recuperación desa Praza Bella, dese Ferrol Vello, pois sería importante elevar un pouco o nivel político, que hoxe a verdade, como veciño, xa non como representante de entidade, coido que está sendo un pouco deficitario. Eu pediría ese nivel político para poñer solucións a esa situación finalmente da Casa de Carballo Calero, pola dignificación da súa figura, pero tamén pola rehabilitación e posta en valor do noso barrio. Moitas grazas. Para a presentación da proposta polo grupo do BNG ten a palabra o seu voceiro, señor Rivas. Grazas, señor Rei. En primeiro lugar, quixera agradecer o compromiso non só de Antonio, sino das asociacións que nos acompañan na presentación desta proposta novamente, de Ferrol Terra Antiga, do Ateneo, de Medulio, da Fundación Artabria e da Asociación de Veciños e Veciñas de Ferrol Vello, que de maneira insistente e recurrente levan anos reivindicando a rehabilitación deste conxunto edificado e referencia non só para o barrio, sino para o conxunto da cidade no que ten que ver coa rehabilitación da Casa de Carballo Calero. Presentamos esta proposta de moción xunto a estes colectivos fundamentalmente por dous motivos. O primeiro, porque recentemente tense producido o derrubo, unha vez máis, de parte dos muros das edificacións do conxunto, que debería ser o que demos en chamar Casa de Carballo Calero, con diferentes usos e diferentes tipos de actividade. O certo é que ese derrubo non é a primeira vez que se produce e a realidade é que, como vostedes non fagan nada, dentro de pouco haberá que rehabilitar, porque cada vez queda menos. E como ben lle dixo a día de hoxe e neste pleno municipal Antonio, é un pouco contradictorio que vostedes lles exixan aos veciños e veciñas que manteñan as súas edificacións cando vostedes as propias, as que son de propiedade municipal, as teñen absolutamente abandonadas. A segunda razón pola cal presentamos esta moción é por outros argumentos que acaba de expoñer Antonio, que é a súa incoherencia, as súas contradicións e a súa falla de memoria, porque recentemente fixo vostede unhas declaracións nas que afirmaba
que o problema da rehabilitación da Casa de Carballo Calero deriva de que cando vostedes chegaron ao goberno se atoparon cun plan especial que estaba anulado. Eu quero lembrarlle que ese plan especial aprobouno vostede no anterior mandato, no 2011-2015, e que, por tanto, as deficiencias que tiña e polo cal se anulou derivan das decisións que vostede tomou no seu momento. Pero é que, ademais, a pesar diso, vostedes decidiron apoiar a iniciativa que desde o Bloque Nacionalista Galego e xunto a estes colectivos presentamos no anterior mandato para pasar por riba das limitacións desde o punto de vista urbanístico e administrativo que existían para acometer esta rehabilitación e declarar zona CER ese conxunto de construccións e poder acometer de maneira inmediata esa rehabilitación. Esa proposta que presentamos no anterior mandato, vostedes parece que agora negan a posibilidade de que se poida facer efectiva, como negan outro tipo de alternativas que permitan facelas efectivas, pero que xunto a todo isto fomos capaces de conseguir que nos orzamentos municipais se dotara de diñeiro para poder acometer a rehabilitación, algo que a día de hoxe non existe, e fomos capaces de desenvolver un proxecto básico que redactou a mesma oficina de rehabilitación deste Concello que consensuaba as demandas dos diferentes colectivos da cidade para poder iniciar este proceso, para poder iniciar eses traballos. E, como digo, tiñan vostedes o procedimento que lle ofrecimos, tiñan vostedes os recursos e tiñan vostedes o proxecto. Vostedes negaron estas tres alternativas e a día de hoxe non existe ningún tipo de proposta, ningún tipo de iniciativa para acometer estes traballos. Hoxe mesmo acabámonos de enterar que a través de un comunicado de prensa o Partido Popular nos di que a semana que ven van a vostedes a presentar o documento do plan especial ao trámite da avaliación ambiental diante da Consellería de Medio Ambiente na Xunta de Galiza. Eu pregúntolle, e non sei se vostedes son conscientes do tempo que supón esta tramitación. Porque, mire, os prazos mínimos para a tramitación deste expediente supón que como mínimo, vostedes poderán aprobar ese plan especial a inicios do ano que ven. O cal quere decir que se pasaron 3 anos e medio sin facer nada. 3 anos e medio na que rexeitaron as alternativas. Remato, señor Rei. 3 anos e medio na que obviaron as alternativas que lles propuxemos. E 3 anos e medio na que o deterioro constante desas edificacións vai a facer que dentro de pouco quede ou nada que se poida rehabilitar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Purriños. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, primeiramente, agradecer a Antonio, sempre un placer escoitalo. Pois, bueno, sempre ten esas boas e claras palabras que nos fan moi ben poñernos no lugar onde el quere, no? E mostrar a realidade que temos na cidade. A verdade é que, bueno, despois desta situación terrible e inhumana, pois escoitar a Antonio é un bálsamo de auga quente. Grazas. Parece incrible pois que, bueno, nunha cidade con máis de 65.000 habitantes que presume sempre da súa cultura, arquitectura, tradicións e tamén de figuras célebres, non teña consideración necesaria cara a figura de Ricardo Carballo Calero. Primeiramente, é unha mágoa ver que soamente quedan os muros, bueno, xa non todos, da súa casa natal, situada nunha zona privilexiada como é o barrio de Ferrolvello, que leva padecendo o seu deterioro ano tras ano e non conta cun plan específico en vigor, habendo un retraso importante na súa aprobación. Para a súa recuperación e posta en valor como merece todo o núcleo histórico, contando solamente con intervencións con fondos europeos da Rúa San Francisco, Espartero e Manuel Comellas. É unha mágoa que, sendo a entrada máis concurrida actualmente da cidade, teñamos este barrio sen o coidado que necesita e seguimos perdendo inmobles relevantes, como foi a fábrica de lápices, por exemplo, e actualmente pois a casa natal de Carballo Calero.
No ano 2022, cos votos tamén do Partido Popular, saliu adiante a proposta de declaración de zona de especial necesidade de rehabilitación, a zona CER, que nos acaba de comentar Antonio, donde permitiría actuar na casa natal de Carballo Calero, entre outras. E hoxe, 4 anos despois, ten que volver a traerse a este pleno este debate porque a zona CER non se fixo efectiva e o inmoble sufriu un deterioro irreparable coas diferentes adversidades meteorolóxicas. Agradecemos, como non pode ser de outra maneira, ao BNG por traer esta moción, tamén a todas as persoas participantes, todos os colectivos que levan ano tras ano loitando por esta causa, e esperamos que se faiga de maneira inmediata a tramitación para declarar as parcelas afectadas como a zona CER. E, por suposto, contar nun futuro próximo cun proxecto de rehabilitación integral da casa natal do profesor, que permitirá poñer en valor e en coñecemento a súa figura e, por outro lado, dotar ao barrio de Ferrolvello dunha estrutura comunitaria e de lugar de encontro con posibles usos para a súa veciñanza. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Purriños. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Reina. Bueno, moitas gracias. Agradecer as palabras de Antonio. Eu vou intentar ser moi breve. Simplemente manifestar que dentro do Grupo Socialista imos apoiar esta moción, aínda que consideramos que non tería que ser necesario traer esta moción nin a declaración de zona CER, porque o que tiña que estar xa listo é o plan especial, despois de que no anterior mandato deixamos os pregos listos para que se contratara a redacción do plan especial. E neste mandato, despois de ano e medio, en novembro do 2024, foi cando se formalizou este contrato, entrando en vigor tras a súa firma, un contrato que conta con 5 fases. A primeira fase, que tiña que estar lista en febreiro, era o documento de inicio, para o que había un prazo de 2 meses. A segunda fase, o documento de aprobación inicial, para o que había un prazo de 6 meses. A terceira fase, o informe das alegacións, para o que había o prazo de 1 mes. A cuarta fase, o documento de aprobación definitiva, para o que había outro prazo de 2 meses. E o documento final tiña que chegar á quinta fase. Según esta previsión, o plan especial tiña que estar listo. Está mellor informado o BNG que nós, porque nós non temos ningunha noticia da situación na que se atopa, aínda que preguntamos nas comisións, na situación na que se atopa este plan especial. Por lo tanto, pois o primeiro que nos gustaría saber é se este contrato está en vigor, se está prorrogado, cal é a situación, que documentación ten o Concello, cando se van a iniciar os trámites ou que trámites se deron ou se iniciaron para a aprobación do plan especial. Pero bueno, a verdade é que falando de Ferrolvello tampouco temos noticias de como vai o programa Rexurbe, como vai o plan Rexurbe, que pasa co pabellón do IES de Ferrolvello, o mantemento do barrio, a limpieza, a iluminación, os baches. Xa que falamos desto, que pasou co proxecto e se está consensuado este proxecto coas entidades que estiveron traballando na recuperación da casa natal de Ricardo Carballo Calero. Pero resumindo, que imos apoiar esta moción e se nos poden dar resposta a esas preguntas. Gracias, señor Reina. Polo Grupo de Goberno ten a palabra a concelleira de Urbanismo. Moitas grazas. Primeiro, moi boas tardes a todos, ao público, en especial a nosa nova compañeira e concelleira Verónica Gómez Formoso, a cal desexo moi boa sorte nesta nova etapa. Agradecer tamén a Antonio polas súas verbas e a Asociación de Veciños de Ferrolvello. Este grupo comparte plenamente o valor histórico e cultural da Casa de Carballo Calero, así como a importancia de rehabilitala como espacio de referencia cultural e público en Ferrol. No obstante, a moción presentada polo BNG fai unha lectura interesada da realidade, intentando trasladar responsabilidades ao goberno actual cando este proxecto leva en debate e tramitación pendente dende o ano 2008. Con máis dunha década de incumprimentos e plans insuficientes por parte de gobernos anteriores, que deixaron o barrio sen instrumento urbanístico válido.
É relevante lembrar que o Plan Especial de Rehabilitación de Ferrolvello, aprobado no ano 2015, foi anulado polo Tribunal Supremo en febreiro do ano 2022, debido a un recurso de particulares e deixando ao barrio sen o seu principal marco urbanístico e paralizando de facto o barrio. Esta anulación evidencia que os plans aprobados carecían de seguridade xurídica e non garantían a legalidade das intervencións, explicando así o atraso histórico que arrastramos dende o ano 2008. Frente a esta situación, este goberno actuou desde o primeiro momento con planificación, rigor e transparencia. Nos primeiros orzamentos consignáronse partidas específicas para a rehabilitación da Casa de Carballo Calero. Ademais, o 26 de novembro do ano 2024 asinouse o contrato para a redacción do novo plan especial por un importe de 62.500 euros. O goberno está a tomar medidas concretas para desbloquear o proxecto que xa está redactado e consensuado, non hai ningún proxecto novo, preparando para todos os pasos legais previstos para a súa execución. Este plan especial está sendo remitido para a súa tramitación de avaliación ambiental, avanzando cara á súa aprobación inicial e permitindo desbloquear un proceso que arrastra anos de retraso. Non podemos esquecer o anuncio do goberno en abril do ano 2021 presentando o anteproxecto para a recuperación dos 5 inmobles entre a Rúa San Francisco e a Praza Bella, asegurando que a actuación estaría lista no ano 2023. Eu me pregunto onde está esa rehabilitación, onde están os feitos concretos que xustifiquen aquel anuncio. Neste contexto, a proposta do BNG de declarar a casa natal de Carballo Calero como zona CER non resolve o problema urbanístico, porque a zona CER, que está regulada na Lei 1/2019 de Rehabilitación, Rexeneración e Renovación Urbanas de Galicia, é un instrumento complementario que permite identificar ámbitos e facilitar subvencións, pero non clasifica solo, non establece usos, non regula altura nin volumetrías e nin permite definir medianeiras ou condicións constructivas, elementos imprescindibles para unha rehabilitación integral. A xurisprudencia do Tribunal Supremo así o confirma, establecendo que para actuacións en ámbitos patrimoniais ou históricos é imprescindible un instrumento de planeamento específico, como é un plan especial, que delimite con precisións usos, alturas, medianeiras e condicións de edificación, garantindo a seguridade xurídica das actuacións. Pretender sustituir un plan especial por unha zona CER sería ignorar a normativa urbanística e a xurisprudencia existente. Supondría un risco evidente de recursos de contencioso administrativo aos que xa estamos acostumbrados por desgracia. É unha posible anulación. Só mediante un plan especial sólido, técnico e aprobado con tramitación ambiental e planificación integral é posible acometer a rehabilitación da Casa de Carballo Calero e dos inmobles contiguos, garantindo a protección patrimonial e a convergencia urbanística que Ferrolvello necesita. Moitas grazas. Moitas gracias, concelleira. Para a segunda volta ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Díaz. Ben, en primeiro lugar, decir que a moción non a presenta o Bloque Nacionalista Galego. A moción a presenta o Bloque Nacionalista Galego, Ferrol Terra Antiga, a Asociación de Veciños e Veciñas de Ferrolvello, o Ateneo, a Fundación Artabria e a Sociedade Cultural Medulio. En segundo lugar, decirlle a señora concelleira que máis dunha década de incumprimentos non xustifica as responsabilidades que vostedes teñen que asumir. E creo que vai sendo hora de que deixen de botar balos fora e asuman a súa responsabilidade como goberno. E se non, váyanse. Deixenlle a outros facer o que vostedes non fan. En terceiro lugar, decirlles que se o plan especial está anulado será pola responsabilidade que nos redactou. E mira por onde os que o redactaron foron vostedes. Vostedes redactaron ese plan especial que se anulou no anterior mandato. E a anulación debería supoñer que vostedes algunha responsabilidade terán respecto á situación actual. En cuarto lugar, decirlle que a consignación de partidas nos orzamentos municipais que non se executan, ademais de ser un fraude, é enganar os veciños e veciñas desta cidade. En quinto lugar, decirlle que a tramitación ambiental que vostedes van a iniciar a semana que ven supón 30 días hábiles de consultas, é dicir, até o 15 de abril,
significa 3 meses para que se emita ese informe de avaliación ambiental, é dicir, xuño de 2026, significa unha aprobación inicial, supoñendo que vostedes sexan áxiles, algo que é bastante supoñer da Xunta de Goberno Local, e un período de exposición pública de 2 meses, agosto de 2026, significa uns informes sectoriais, 3 meses, ao decir, setembro de 2026, significa unha aprobación provisional en outubro de 2026, significa un informe preceptivo e vinculante da Consellería, é decir, decembro de 2026, e significa que vostedes, como moito, poderían aprobar ese plan especial en xaneiro de 2027. É dicir, a 4 meses dunhas eleccións municipais, despois de estar 3 anos no goberno e presentarnos este documento ou esa proposta no momento actual. E por último, comentarlle que a declaración de zona CER non pretende sustituir a ningún plan especial, que non hai xurisprudencia que indique que unha zona CER non poida permitir a modificación dos usos tal como regula a lei de rehabilitación, e cando menos teñan en conta que poden facer unha modificación non sustancial do planeamento, que iso suporía 2 meses. E aínda que se puxeran, aínda que decidiran facelo no momento actual, permitiría que se pudera cometer este proxecto. O que é absolutamente inaceptable é que vostedes, despois de presentar un plan especial que houbo que anular pola súa incompetencia, nos veñan aquí a dar leccións de non sei exactamente que e a seguir falseando informacións como que teñen diñeiro para executar non sei exactamente que. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Purriños. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, eu creo que o señor Rivas fixo unha exposición perfecta, clara e concisa do que é un plan, a zona CER, do que sí, da xurisprudencia, do que non. É dicir, creo que hai persoas con moitísimo coñecemento desta temática, desta problemática, e que creo que entre as palabras de Antonio e as palabras do señor Rivas quedou totalmente claro o que está a pasar. Bueno, e as de Julián tamén, por si acaso. Eu simplemente quero engadir que se vai no orzamento, o papel pode coller absolutamente de todo. Podemos meter no orzamento, nos X orzamentos que vostedes fan ano tras ano, pode ir, pero o caso é que chega un momento en que a Casa de Carballo Calero pasará ao seguinte orzamento porque non se fai efectivo. Segundo, falamos de que medidas están vostedes facendo para desbloquear o proxecto. A min gustaríame saber que medidas, porque a medida sería o que vostedes estaban a favor, por exemplo, en novembro de 2023, valorando esta posibilidade de zona CER antes dese plan, porque evidentemente xa todos e todas sabíamos que estaba paralizado. Vostede incluso falaba dun exemplo de 9 meses daquel Concello de Mondoñedo que o tiña, e que aquí, pois agora levamos 2 anos e pico, sí, son as súas palabras, pode comprobalo nunha acta plenaria. E aínda, evidentemente, non está nada feito. E por último, tamén, ese anuncio do goberno que vostede fala, claro, está moi ben sempre, aproveitar sempre as situacións, pero o único que lle podo dicir é que, igual dentro deste Concello, podense facer as xestións correspondentes para que se leva a cabo, buscar esa interlocución do Estado para saber se hai realmente ese orzamento está disponible. Fíxose. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Señor Reina. Bueno, sí. A ver, eu creo que algo que nos debería explicar o señor alcalde é se o que di a señora concelleira é verdade, a declaración de zona CER non vale para isto porque o votou a favor no anterior mandato. Non sei se sería por un intento de desgastar ao goberno anterior, non sei. Pero bueno, igual nos podía contestar. Tampouco me quedou demasiado claro si este contrato que non incumpliu ningún tipo de prazo, se está en vigor, se está aplicando algún tipo de penalidade polos retrasos que manifestei, xa digo, tiña que estar xa entregado e finalizado o contrato, tiña que estar rematado. Aquí parece que non hai nada feito con respecto á pregunta que nos facía de por que non o fixemos nós. Se contestou vostede mesma, nos non o fixemos porque
o plan especial, o señor Rivarela o tramitou mal, non lo anularon xudicialmente. Entón, claro, unha vez que decaeu o plan, nos non podíamos seguir avanzando niso. No que sí que avanzamos foi en Carmen Curuxeiras, que reurbanizamos a rúa, na rúa Espartero, que reurbanizamos tamén, na rúa San Francisco. O que me gustaría saber, porque agora gobernan vostedes, ata o día de hoxe, que rúas reurbanizaron vostedes en Ferrolvello? Cal foi a xestión municipal, ademais de non ser quen de aprobar o plan especial, nin de conseguir que a empresa o redacte, que fixeron vostedes nestos 3 anos en Ferrolvello? Moitas grazas. Urbanismo. Moitas grazas. Bueno, señor Rivas, pregúntalle ao señor Mato que foi concelleiro de urbanismo, fon que declarou a zona Vic en Ferrolvello. Bueno, este goberno non está a paralizar o proxecto, está a desbloquear unha situación que arrastra máis de 15 anos de inacción por parte de todos os gobernos, máis de 15 anos. A zona CER non é suficiente, o que precisa é un plan especial, único instrumento capaz de garantir unha rehabilitación integral, legal e segura. E isto é precisamente o que este goberno está a facer. E as medidas pois xa se expuse antes, traballar para sacar adiante e avanzar no plan especial. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Breve turno de peche, señor Rivas. Grazas, señora. Mire, non lle teño que preguntar ao señor Mato, lle teño que preguntar a vostede ou ao señor Rei, que son os responsables de tomar as decisións no momento actual. E por eso lle pregunto a vostede e ao señor Rei. Non porque teña ningún tipo de capricho, que por min non teño ningún interese en que vostedes me respondan. Mire, artigo 56.4 da Lei de Rehabilitación. A declaración dunha zona de especial necesidade de rehabilitación determinará a posibilidade de que poidan executarse proxectos de obra que sean disconformes co planeamento urbanístico de aplicación a través do procedimento previsto na Lei 3/2016 de medidas en materia de proxectos públicos de urxencia ou de excepcional interese, algo que ten que facer a Xunta de Galiza a solicitude do Concello de Ferrol. Se vostedes non o queren facer, non voten valós fora, pero asuman que non teñen ningún tipo de interés en acometer este proxecto. Tanto é así que non teñen nin dotación económica, non teñen nin proxecto, nin teñen planificado como pretenden desenvolver este proxecto saltándose a actual situación urbanística e que a limita, pero cando menos non falseen a realidade e asuman a súa responsabilidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Iba a solicitar vostede a votación por puntos, non? Se podemos votar por puntos. Moi ben. Son 3 puntos, non? Punto 1, votos a favor. Votos en contra. O punto 1 queda rexeitado por 13 votos en contra. E 12 a favor. Punto 2, votos a favor. Todo se aproba por unanimidade. Punto 3, votos a favor. Punto 3 se aproba por unanimidade. Pasamos á seguinte moción en relación co incendio acontecido no barrio de Recimil. Hai unha solicitude de palabra por Mario Romero Santalla. Buenas tardes a todos y a todas. Soy uno de los 3 bomberos de guardia que acudió la noche del incendio de Recimil. Esa madrugada nos enfrentamos a un incendio que en un día normal, con 8 o 9 bomberos de guardia, como fuimos los últimos años, habría sido muy asequible para nosotros. Es nuestro trabajo. Estamos entrenados para ello. Cada uno tenemos nuestro papel en el equipo. Una función que duramente entrenamos y perfeccionamos en nuestro día a día. Pero esa noche fuimos apenas 3 bomberos para intervenir, para un trabajo y unas funciones que hubieran necesitado de por lo menos 8 efectivos. Hicimos lo imposible. Dimos lo mejor de nosotros, el 100% o incluso más en una madrugada dura, durísima.
En ese momento, entre el ruido de las sirenas, los gritos, el humo y la noche, ocurrió algo que vuelve a mi cabeza una y otra vez. Soy alertado por la policía de que mi compañero, mi amigo Polo, ha quedado atrapado en la escalera durante el ascenso. Arriba, en la cesta, mi compañero Fernando tuvo que realizar él solo el rescate más rápido que he visto en mis 16 años de servicio. Unos segundos más tarde, y esa joven madre y su bebé hubieran saltado por la ventana desesperados tratando de huir de las llamas. No fue así, y hoy, aunque heridos, están vivos y son cuidados. Como yo era el único bombero que quedaba, pues me ha tocado maniobrar para sacar a mi compañero, que se desangraba gravemente herido, de entre los hierros de la escalera, algo que llevaré grabado a fuego para el resto de mi vida. Como también llevaré grabado que yo no pude estar con Polo, no pude acompañar a mi amigo. Tuve que dejarlo rápidamente en manos de sanitarios y policías, ya que el incendio era voraz y seguía habiendo víctimas en peligro. Mi compañero Fernando regresó él solo al fuego para auxiliar a la última persona, el chico que todavía estaba en el interior. Afortunadamente al fin llegaron refuerzos. Por suerte los compañeros de Narón no estaban en otra emergencia en su ayuntamiento en ese momento y nos ayudaron enormemente con el rescate de esta última persona. Compañeros, gracias. Pero desgraciadamente también llevaré grabado a fuego oír decir al alcalde de Ferrol, persona a la que respeto por el cargo que representa y vocación de servicio público en la que confío, que los protocolos funcionaron, que había 8 bomberos y que son suficientes. No, señor alcalde, no lo fue, no éramos suficientes. Ese protocolo es lo que no funciona, es ese protocolo el que no es suficiente. 3 bomberos para todo Ferrol, 3 bomberos para 67.000 vecinos, no es suficiente y esto no tenía que haber pasado. Yo no sé de protocolos, eso le toca a otros, yo soy bombero, hago mi trabajo, una profesión que también es vocación y en el que espero volver a contar con Polo, compartiendo guardias y equipo como antes, aunque nunca nada será como antes. Por eso, señor alcalde, le pido, por favor, que solucione esto y que no vuelva a pasar, que ponga todos los medios, la cabeza y la voluntad. Y le pido que todos los bomberos construyamos con usted, hombro a hombro, un servicio de bomberos del que nos podamos sentir orgullosos y del que todos los vecinos se sientan también orgullosos, protegidos y confiados en que haremos siempre todo lo posible para garantizar su seguridad. Señor alcalde, de corazón, le pido que cuide de sus vecinos y que cuide de sus bomberos, y nosotros cuidaremos de todos. Gracias. Moitas grazas. Imos a debatir a moción polo grupo do BNG. Se os parece, vamos polo orden que están asinadas ou queren... Ou de menor a maior. Maior a menor, de acordo. Sí. Señor Reina. Sí, moitas gracias, señor alcalde. A mí, antes de empezar a miña intervención, si me permiten, gustaríame que neste pleno guardáramos un minuto de silencio polo rapaz que perdeu a vida, un rapaz de 19 anos, e creo que é o que correspondería. Estamos de acordo en guardar ese minuto de silencio cos compañeiros, ademais do Corpo de Bombeiros que están aquí.
Señor Reina, ten vostede a palabra. Moitas gracias. Moi ben, pois mandarlle toda a forza do mundo á familia deste rapaz, como queremos mandarlle toda a forza do mundo aos feridos que nese catastrófico accidente se atopan en recuperación e as súas familias. Entrando no debate da moción, sendo sincero, he de decir que dende o noso grupo tivemos dúbidas á hora de suscribir esta moción. Como sabedes, nesta moción hai 4 puntos. Nos 2 primeiros estamos totalmente de acordo. Son os 2 puntos nos que o que pretendemos é que quede blindada a garantía de que o Concello de Ferrol vai a poñer todos os medios dos que dispoña para que Polo se recupere e non teña que soportar nin el nin a súa familia as cargas económicas que poidan xerar esta recuperación, así como garantir que o futuro laboral de Polo sexa nas condicións que el mismo decida. Nos puntos 3 e 4, a verdade é que tiñamos outro tipo de dúbidas, por cuestións técnicas, nos non temos totalmente claro se teñen que ser 8 ou 12 os mínimos por turno. Tampouco temos, nos sentíamos plenamente cómodos estando unha investigación en curso en falar do asunto de asumir responsabilidade, porque entendemos que hai 2 tipos de responsabilidades. Unha cuestión é a responsabilidade obxectiva, a que vai a resolver a investigación que se atopa en curso, pero creo que neste salón de plenos temos que tener claro que hai outra responsabilidade, que é a responsabilidade política. A responsabilidade política de negar a evidencia, a de entrar nun conflicto mediático co Corpo de Bombeiros, a responsabilidade política de reunirse con eles e logo negalo, de pedirlles tempo e logo non cumplir. A responsabilidade política de xestionar da peor maneira posible esta situación. Esa responsabilidade política, señor alcalde, a ten vostede en primeira persoa e creo que debería asumila. A pesar de ter estas dúbidas sobre suscribir ou non a moción, houbo 2 motivos fundamentais que nos fixeron suscribila na súa totalidade. O primeiro motivo, o motivo de non pedir unha modificación da redacción, foi que os propios bombeiros aprobaran esta redacción. E a verdade é que o segundo motivo, o motivo que máis pesou para nós, seguramente, é a maneira grotesca na que vostede, en primeira persoa, xestionou esta situación, señor alcalde. Quero recordarlle que no anterior pleno só tiña que parar o pleno e recibir os bombeiros e os grupos de oposición retirábamos a moción. E vostede decidiu intentar convencer aos nosos veciños de que isto era un conflicto artificial inventado polos grupos políticos de oposición. Naquel pleno decía a súa voceira que tiñamos a mellor ratio de toda Galicia e decidiu votar vostede e o seu grupo en contra de reunirse cos bombeiros. Porque esa reunión non se podía facer. Mire, señor alcalde, só tivo que perder a perna un bombeiro para que esa reunión se levara a cabo. É unha vergoña. Todo isto antes do incendio, pero que xa sae de toda lógica humana é como xestionou vostede en primeira persona a situación despois do incendio. Mire, o incendio, como sabemos todos, foi ás 5:45 da mañá. Ás 11:30 da mañá estaba vostede dando unha rolda de prensa na que sin ningún tipo de investigación concluída desvinculaba a catástrofe ocurrida co conflicto dos bombeiros. Literalmente dixo: hai uns protocolos que están funcionando. De feito, os bombeiros desprazados no lugar en minutos eran 8. E iso é mentira. Di tamén que para a intensidade do incendio é un número razonable. Hai que ter moita sangre fría para nun momento como ese, pasando o que pasou, ser capaz de decir esas palabras. Dixo tamén, para continuar, xa saben que esta administración está poñendo todos os medios para incrementar o número de efectivos do parque e tamén para poder cubrir os turnos nos próximos días. Sabía vostede perfectamente que eso non ia pasar tampouco. Tamén mentiu. E para rematar, a súa intervención dixo que non ten que o que pasara non tiña relación directa co acontecido esa mañá. Mentres, os grupos políticos de oposición o que facíamos nos nosos comunicados era desexar aos afectados unha pronta recuperación. Cando, sinceramente,
considero que actuamos da maneira máis responsable que actuou esta oposición xamais. Porque, a oposición xamais, porque isto o fixemos únicamente por respeto ás víctimas e as súas familias. Porque o que nos pedía o corpo era pedir a súa dimisión, señor alcalde, e non o fixemos. E mentras vostede estaba aproveitando esa situación para dar unha rolda de prensa para desvincular unha cuestión da outra. Increíble. Pero non rematou aquí a cousa. Tráxicamente, a noite do 22 ou 23 de febreiro, o rapaz de 19 anos hospitalizado polo incendio perdeu a vida. E a muller do bombeiro ferido escribiulle unha carta pedíndolle responsabilidades a vostede pola situación. E vostede, en lugar de comunicarse de maneira privada cos afectados, de maneira lamentable, decidiu darlle o pésame á familia do rapaz, primeiro, a través dos medios de comunicación. E dixo que ao longo do día xa contactaría con eles. Literalmente, está recollido en audio e por escrito. Ademais de contestar a carta nesa intervención, a carta que lle remitiu a muller do bombeiro afectado, en lugar de asumir as súas responsabilidades por esta mala xestión. E para rematar, xa nos contou unha serie de medias verdades ou mentiras completas sobre a situación do persoal do Corpo de Bombeiros, que tamén sabe que era mentira. En resumen, en conclusión, nos presentamos esta moción para que recapacite, señor Rei. Creo que este pleno é unha clara lección de que en política non vale todo. E mire, falaban antes de que é moi importante facer as cousas con cabeza. Pero o que é inadmisible é facelas sin corazón, señor alcalde. Así que recapacite. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Mire, eu si imos a ser sinceros e sinceras, nós non tivemos ningunha dúbida de presentar esta moción. Nos presentamos esta moción porque había que facelo. Alguén tiña que facelo. E fundamentalmente por dous motivos. Primeiro, por incomparecencia. O que non pode ser é que unha semana despois do que aconteceu nesta cidade e do fatídico accidente, a día de hoxe continúen en precario a apartarse os servizos de extinción de incendios nesta cidade. Porque o que deberían respondernos hoxe aquí é como é posible que non se saiba se o protocolo que exime dos servizos mínimos nas quendas de traballo está vixente ou non. Como é posible que isto a día de hoxe non se saiba? Como é posible que non teñan feito nada desde hai unha semana para resolver esta situación? E o segundo motivo polo que presentamos esta moción é por dignidade. Por dignidade personal, porque, sinceramente, eu non podería sentarme hoxe aquí despois de unha semana que non se teña tomado ninguna decisión ao respecto e que, cando menos, vostedes non nos den unha resposta. Non podería facelo. Pero por dignidade, fundamentalmente, da familia do rapaz que faleceu. Por dignidade dos traballadores que día a día poñen todo o esforzo personal posible para cubrir un servizo de emerxencias, de urxencia, básico e fundamental para esta cidade, pese a situación na que están a vivir. E despois do acontecido, que creo que debería facerlles reflexionar, porque o que pasou é moi grave. E creo que deberían empezar a ser conscientes. É moi grave. E ademais ben precedido de advertencias constantes e permanentes. Mire, o 29 do 12 de 2025 se comunica que a asunción do mando de quenda baixo protesta e se advirte de que hai unha situación de risco grave e inminente para os traballadores. O día 2 do 1 de 2026 preséntase unha denuncia urxente por incumplimento grave da Lei 31/95 e risco grave por déficit de personal
a raíz da comunicación do procedimento provisional de intervención sen servizos mínimos. O 4/1 de 2026 vólvese a registrar unha comunicación na que se advirte do risco grave e inminente. O 6/1 de 2026 o mesmo. O 8/1 o mesmo. O 20/1 o mesmo. Até chegar ao 24/2. Diante de todo isto, vostedes, a día de hoxe, aínda non teñen dado unha soa resposta que sexa satisfactoria. E, sinceramente, as declaracións que vostedes fixo con posterioridade afirmando que o servizo estaba perfectamente cuberto son inaceptables. Son inaceptables, señor Rei. Mira, esta moción o que pretende é que cando menos se dé algún tipo de resposta, se dé algún tipo de solución, algo que lles corresponde facer a vostedes. E fundamentalmente o que lle estamos pedindo é que asuman a súa responsabilidade e que actúen en consecuencia. O que lle estamos pedindo é que garantan a recuperación do traballador ferido nas mellores condicións posibles. O que lle estamos pedindo é que solucionen a dotación dos servizos mínimos de maneira urxente. Decidan vostede como quere facelo, pero faga xa. E o que lle estamos pedindo é que sí, que asuman as responsabilidades políticas do que ten acontecido. Porque é moi grave. Asúmanas. Porque non poderemos seguir para adiante se non tomamos ningún tipo de decisión. E esta moción único que pretende é facer aquelo que vostedes levan sin facer desde o que aconteceu a semana pasada. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, é un momento moi difícil o que estamos a vivir por unhas causas e motivos determinados, concretos, que nos trouxeron aquí e que, por desgraza, estamos hoxe falando de algo do que nunca teríamos que ter falado se non se tiveran tomado certas decisións. Eu quero darlle en primeiro lugar as grazas a Mario, que sei que está vivindo un momento moi complexo, moi difícil, igual que o seu compañero, creo que era Fernando, que estaba na cesta, que seguramente a nivel físico non teñen ninguna secuela, pero esas horas deberon ser brutais e seguro que vai custar sobrepasar ese momento. Creo que esta moción deberamos esquecer a que partido pertence cada quen, que afrontemos dende un lado humano e que eso quizáis poda cambiar o rumbo e con iso podamos tomar as decisións políticas correctas entre todos, ombro con todos e cada un dos bombeiros que saben o que hai que facer para que isto non volva a ocurrir moito mellor que nós. Eu considero que esta moción non é nin dos tres partidos que estamos aquí e nin tan sequera dos case 40 bombeiros do Concello de Ferrol. Esta moción viuse hoxe a tarde, que é dos bombeiros de Ferrol, pero tamén dos de Barbanza, de Boiro, de Arzúa, Cee, Ordes, Lugo, Narón, Mugardos, As Pontes, Betanzos, Arteixo, Santa Comba, Ourense, da Coruña, que había máis de 40, e da propia Navantia. Todos eses bombeiros e todos os milleiros de persoas que estaban pedindo dignidade, berrando que todos somos polo, todas esas persoas, repito, non poden estar equivocadas. Evidentemente, os que estamos equivocados estamos aquí, algúns máis que outros, pero evidente que o deterioro do parque é algo histórico e estrutural deste Concello e que aconteceu este pasada semana, onde hai un rapaciño morto de 19 anos, é difícil de asumir por todos. Creo que o que se pide nesta moción, por como digo, unha parte moi importante da cidadanía é algo que ten a lógica que entra fora do que lamentablemente convertimos nunha disputa política. É dicir, algo tan evidente como que o compañeiro Polo e a súa familia, a súa muller e os seus fillos podan ter unha vida digna dentro do desastre que aconteceu,
é algo que ten toda a lógica e todo o sentido común para calquera político. Garantirlle eso é o mínimo que se pode facer. Pero tamén é necesario que poñamos os medios xa para que isto non ocurra nunca máis. Podría ter pasado onte, hoxe, mañá, calquera día. Mentres sigamos con este cruce absurdo de declaracións que son vacías de contido, porque realmente siguen estando os turnos totalmente incompletos, o protocolo demostrouse sobradamente que non funciona, cando para completar ata 8 bombeiros teñen que pasar 25 minutos, é evidente que non funciona e que eso derivou, por desgraza, digo que eso non é responsabilidade de ninguén, unha morte moi dura dun rapaz moi novo, que aquí temos fillos e sabemos o que iso pode representar para esa familia. Pois eso temos que solucionalo, e a solución ten que ser xa. Non podemos seguir vendo como día tras día veñen todos os compañeiros, teñen que encender unha bengala, facer o posible para chamar a atención da cidadanía, dos medios de comunicación, que ven impotentes, como aquí pois non ocorre nada novo. Hai, é certo, moitas declaracións no salón de recepcións diante da prensa, con situacións que se van solventar, pero creo que é necesario un compromiso real a día de hoxe, neste mesmo momento, de sentarse cos bombeiros, con quen eles decidan que hai que sentarse, marcar unha folla de ruta e que non teñamos que estar outro día berrando todos somos outro bombeiro. O de Polo xa foi suficiente, poñámoslle solución, non vamos aquí a presumir de quen fixo máis, quen fixo menos, non. Que vamos a facer hoxe e mañá para que os turnos da semana que ven estean completos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Polo Grupo Popular, señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Douche a benvida a este pleno, a esta corporación. É un día triste, pero espero que veñan días mellores. Trasladamos novamente o noso máis sentido pésame á familia de Diego e desexamos unha pronta recuperación a todos os veciños que sufriron este incendio, a todos os feridos, en especial ao noso bombeiro Alberto Pérez Polo, ferido en acto de servicio. Trasladamos o noso ánimo tamén a todo o corpo de bombeiros, que eu sei que como todos está todavía en shock. Como todos vostedes saben, a problemática do número de efectivos do noso corpo de bombeiro non é algo recente. Como ben dixo o señor Suárez, non xurdiu nos últimos meses, é unha situación estrutural que o noso Concello arrastra dende fai moitos anos. De feito, dende ano 2010 non se convocara ningunha oposición a bombeiro neste Concello, o que supuxo que non se producise ninguna incorporación ata a chegada deste mandato. Tiveron que pasar 13 anos que son moitos anos, para que en xullo do 2023, apenas un mes despois de asumir responsabilidades de goberno, se convocasen 8 prazas. Porque todos sabemos que non pode haber máis bombeiros se non se ofertan prazas, e actuamos coa máxima axilidade posible dende o primeiro momento. Pero todos somos plenamente conscientes de que se trata de procesos administrativos complexos, cos seus tempos e garantías. Tras iniciarse o proceso en xullo de 2023, en febreiro de 2024, pudemos incorporar finalmente a 5 novos bombeiros. Gustaríanos que fosen os 8 previstos, pero como tamén saben, o resto dos aspirantes non superaron lamentablemente as probas que convén lembrar que son postas e avaliadas por un tribunal técnico non que non participa, como non pode ser de outro modo, ningún político. Outra das medidas adoptadas para garantir a maior protección posible da nosa cidade e, polo tanto, tamén do noso corpo de bombeiros foi deixar de prestar servicio fora do ámbito municipal. Porque cremos, estamos seguros, e vostedes tamén o saberán no seu interior, que non é o mesmo atender a cidade cos medios dispoñibles que ter que desplazar parte destes recursos a outras localidades como Cedeira. Nesta mesma liña, e sempre pensando no crecemento e fortalecemento do corpo, en agosto do pasado ano convocamos outras 7 prazas, 7 novos bombeiros que esperamos se incorporen en moi breve tempo ao noso parque.
De feito, o pasado luns, día 16, días antes da tráxica emerxencia, os nosos bombeiros, os novos, xa pasaron as probas psicotécnicas, que saben que son as últimas probas que ponen fin a este proceso. O noso obxectivo é claro, seguir aumentando progresivamente o número de efectivos ata acadar os 50 bombeiros operativos reais. Ademais, creamos unha lista de interinos que permitirá que o servizo de bombeiros estea en mellores condicións que en calquera momento das últimas décadas. Neste senso, debe destacarse que hoxe mesmo aprobouse na mesa de negociación na OPE do 2026 6 novas prazas de bombeiro e 34 de promoción interna. Como xa dixen anteriormente, isto é unha realidade. Podemos entender que non crean, que os nosos bombeiros non crean os compromisos que estamos asumindo porque levan moitos anos pedindo o mesmo e levan moitos anos sen obter resposta. Pero dígolles que teñen o noso firme compromiso de cumprir o que estamos dicindo e que imos convertilo en unha realidade. En este punto, debo destacar, sinceramente, o lamentable exercicio de incoherencia e hipocresía que están a facer vostedes os da bancada de enfrente, porque é moi fácil, dende ali, criticar cando e abanderarse agora como reivindicadores de máis medios para o parque, cando estiveron 8 anos no goberno e non incorporaron ningún só bombeiro. E atendendo novamente ás peticións do colectivo, dende decembro do pasado ano está aprobada a mellora da súa categoría profesional, pasando de C2 a C1. E isto non é unha promesa, non é un proxecto de futuro, é unha medida real. En canto ao noso compromiso con Alberto Pérez Polo, bombeiro que resultou ferido no cumprimento do seu deber, queremos deixar absolutamente claro, tal e como trasladamos ao Corpo de Bombeiros, que yo tiñamos que trasladar e Alberto, que imos facer o mesmo, queremos deixar absolutamente claro que a noso compromiso vai ser total, en todos os sentidos. Seguimos a diario a súa evolución, sabemos que está sendo atendido por grandes profesionais sanitarios e esperamos que estea pronto con nós. Garantizaremos, de seguro, o seu futuro profesional e contará con todo o apoio que precise, en calquera ámbito. En definitiva, fronte a quen agora intenta apropiarse de reivindicacións que durante anos ignoraron, porque é verdade, as ignoraron, o Goberno está demostrando con feitos que traballa con seriedade, responsabilidade e determinación para mellorar os medios, as condicións e a seguridade do noso corpo de bombeiros. O ocorrido a pasada noite non pode volver a suceder. En este punto queremos pedir unha emenda transaccional que desexo de corazón que a valoren, porque creo que é moi importante aprobar esta moción por unanimidade. Propoñemos que o primeiro punto quede da seguinte maneira. Se queren, doulles un momento para que o busquen ou que desexen. O primeiro punto, Ana. Vale. Exiximos ao Goberno local que poña a disposición do traballador gravemente ferido todos os recursos municipais para a súa pronta recuperación e que se faga cargo dos posibles gastos médicos asociados, ademais para garantir o seu futuro e condicións laborais con recargo nas prestacións. E aquí queremos cambiar xunto a indemnización que corresponda de acordo coa investigación xudicial derivada do accidente. Creemos que esta é unha redacción bastante máis clara en vista de que todavía, e tal como dixo o meu compañero Julián Reina, hai unha investigación aberta, a redacción actual estáse a anticipar ao resultado desta investigación. O punto número 2 quedaría tal e como está e foi algo comprometido persoalmente polo alcalde dende o primeiro día. O punto 3 diría así: exiximos do Goberno local que garanta unhas condicións de traballo dignas para as persoas traballadoras do Servizo de Extinción de Incendios, atendendo de maneira inmediata as súas demandas e dote ao servicio do personal necesario para dar cobertura aos servicios mínimos en cada quenda. E aquí cambiaríamos completando a convocatoria de prazas en marcha dende agosto do pasado ano e as interinidades necesarias. E, finalmente, propoñemos que o punto 4 quede do seguinte modo. Exiximos ao alcalde da cidade que, tras as investigacións correspondentes e conforme ás conclusións destas, proceda á depuración das responsabilidades que proceda.
Pídolles de verdade que o valoren que podamos sacar esta moción por unanimidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Polo Grupo Socialista, señor Reina. Sí, mire, bueno, empezando por... Tengo o micrófono encendido. Empezando por la parte da intervención. Bueno, vou intentar ser suave. O voy a intentar, pero é moi difícil, porque o que fai vostede é enormemente ofensivo, é enormemente insultante, non a nós, senón a eles. Non por nada, senón porque intenta outra vez darlle a volta, igual que fixo no último pleno, e intenta responsabilizar os grupos, os gobernos anteriores, con algo que bueno, creo que isto non é un xogo. Morreu un rapaz, un compañeiro perdeu unha perna, esa vida cambiouse para sempre e vostede está aquí tirando de argumentario, porque ademais cometen a torpeza, a enorme torpeza de utilizar o mesmo argumentario que utilizou o alcalde na súa rolda de prensa, que debería, de verdad, señora Pieltain, debería darlle vergoña facer o que está vostede facendo neste pleno. Eu son vostede, me piden que faga isto e dígolle de corazón que dimito. Dimito por dignidade, dimito. Eu non lle consentiría a ningún alcalde que me fixera mentir en un tema como este cos afectados diante, porque mire, dixo vostede, como dixo o alcalde, o traio preparado porque como dixo o alcalde, que hasta o presente mandato, la última vez que se convocó una oposición para este servicio fue en el año 2010. Eso, o alcalde sabe perfectamente que estaba aquí, non é certo. No pasado mandato se estabilizaron 12 bombeiros interinos que estaban adscritos ao consorcio dende facía 10 anos, pasando a formar parte plenamente do Parque de Ferrol. BOE do 2 de febrero do 2021. Páxina 12.213, sección 2.b, oposicións e concursos públicos. Léao, porque claro, logo pasa os apuntes e os pasa mal. Pode consultar, decía vostede tamén que en 2023 se puso en marcha estas 8 prazas previsto polo Executivo anterior. O que creo que sería máis correcto é decir que no mandato anterior incluíronse nas ofertas públicas de emprego dos anos 2020, 21 e 22 as 8 prazas que din vostedes que crearon, non crearon nada. Vostedes se atoparon con as bases listas e o que fixeron foi elexir o tribunal, que se hubo algún tipo de problema, xa lle digo, tamén é responsabilidade política de vostedes que elexiron o tribunal, e aprobar o exame. Entón, claro, a parte que poden apuntarse vostedes é a que saiu mal. Digo por si queren tomar nota. Tamén falaron do novo proceso selectivo que empezou a funcionar en agosto, o sea, que entrou en funcionamento en agosto pasado con 7 prazas novas. Creo que son, que para non enredar os datos, hai que decir que son unha parte delas as que viñan, as que non saíron das 8. E para rematar, afirman outra vez o dos 50 bombeiros do parque. Mire, o valor que ten a súa palabra quedou demostrada ao longo de todo este tempo. Entón, en lugar de andar con emendas, escoiten os bombeiros, apoyen esta moción, logo os matices de a indemnización, non indemnización, ese tipo de cousas, lóxicamente, van a quedar resoltas cando finalice a investigación. Pero vostedes aproben a moción, que nós sí que somos de confianza, que o que decimos o cumplimos, non como vos. Entón, se non lles importa, apoyen a moción tal cual va, e nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Mire, señor Rei, a intervención que acaba de facer o Goberno creo que
está fora de lugar e ademais os argumentos que utiliza creo que son inaceptables fundamentalmente por tres motivos. O primeiro, porque o que vostedes nos veñen a decir, o que vostedes pretenden é argumentar que a responsabilidade a temos os que presentamos esta proposta. E argumentando que estivemos no goberno. Mire, nós non estivemos no goberno desde o ano 1999. A ver se lles mete na cabeza. E seguramente, se o Bloque Nacionalista Galego estivese gobernando, a situación sería outra. Cometeríamos erros, estou convencido. Pero mire, o exemplo evidente, nunha situación equivalente no Concello de Santiago de Compostela, se buscaron solucións. E aquí, o que se fixo foi negarlle a palabra a este colectivo. E a realidade que temos é outra. Así que asuman a responsabilidade das decisións que vostedes non tomaron. E non boten valós fora para responsabilizar aqueles que a día de hoxe non teñen responsabilidade do que vostedes teñen que decidir. E se non queren tomar decisións, poden facer outra cousa. Poden dimitir, poden irse e deixar que veña xente que tome as decisións que hai que tomar. A segunda razón pola que creo que a súa intervención é inaceptable, porque veñen aquí a gabarse do que fixeron ou deixaron de facer. De todas eses relatorios que vostedes acaban de facer a día de hoxe, a única conclusión que se pode sacar é que aínda así non cubren as prazas que existen a día de hoxe na relación de postos de traballos deste Concello. Pero que ademais o outro argumento que desmonta este razoamento é que por moito que vostedes nos veñan a contar hoxe aquí, isto non vai diso. Isto vai de que hoxe, onte, mañá, posiblemente, e ao longo de todos estes días, siga habendo 3, 2, 4 bombeiros para atender a toda unha cidade de case 70.000 habitantes. E diante diso non teñen adoptado ningunha decisión ni ningunha solución. E a terceira razón pola cal os seus argumentos non teñen sustento é porque despois de unha semana, despois de toda unha semana, a única proposta que hai de adoptar algún tipo de decisións é esta moción. É esta moción. E que vostedes veñan a este pleno a enmendar cando vostedes son o goberno e nós non tiñamos que facer esta proposta. Son vostedes os que teñen que facer e aportar solucións. E que vostedes veñan a este pleno e aquí, de viva voz, fagan unha enmenda a un texto que mellor ou peor, cando menos dá resposta á situación actual, está consensuado co colectivo e responde ás necesidades que hai a día de hoxe, creo que está fora de lugar. Vostedes voten o que queiran. Voten vostedes o que queiran. Pero despois de unha semana que non teñan feito unha súa proposta é inaceptable. E a solución que se está propoñendo aquí xa lle expliquei antes. Básicamente son 3 motivos. Garantirlle a esta persoa afectada, a este traballador municipal, que a administración local vai asumir a responsabilidade respecto do acontecido, porque é evidente que isto é produto das decisións que vostedes adoptaron. Cubrir eses servizos mínimos que a día de hoxe siguen a prestarse nunhas condicións que non permiten prestar o servizo, e diante do cal parece que vostedes negan a realidade. E terceiro, non sexan cobardes e asuman a realidade que teñen diante. Fagan o que teñan que facer. Pero é inaceptable que nos veñan a propoñer enmendar un texto que mellor ou peor é o único que hai. Así que, por favor, voten o que vostedes queiran, pero agardo que voten pensando no que todos e todas, porque eu, sinceramente, non dubido de que vostedes están tan conmocionados e conmocionadas como podemos estar os demais. Pero creo que vai sendo hora de que tomen algunha decisión ao respecto. Por favor, moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, esta moción o que fala de dignidade, non? Creo que todo a palabra que define es, dende o fatídico accidente, toda a actuación dos bombeiros é dignidade. Creo que non
é de recibo que vostede a intente rebaixar utilizando os grupos políticos, acusándonos de tomar vantaxe política cando sucede unha desgraza de calado dentro do seu propio corpo e para un veciño de 19 anos. Creo que eso sí que non ten nada que ver coa dignidade. Insisto en que afrontemos isto de un lado humano, que todos o temos, non o dubido, para tomar a mellor decisión política. Vostedes continúan empeñados en tomar compromisos diante do micrófono, pero a verdade dos feitos é que os turnos seguen sendo 2, 3, 4, 2 outra vez, 3 outra vez, e non hai ningunha solución. Por o momento, seguimos as mesmas e o que pasou con Polo pode pasar mañá con calquera deles. En segundo lugar, creo que vostedes sabían perfectamente que isto podía ocorrer. E digo que o sabían porque no rexistro do Concello, dende o 29 de decembro ata o día de hoxe, hai máis de cerca de 30 entradas, 29 para ser exactos, no rexistro, advertindo, a maioría delas, dun risco grave e inminente pola composición dos turnos, de que a dotación era insuficiente no momento da saída e que actuaban por orde xerárquica. É dicir, os bombeiros viñan advertindo sistemáticamente, continuamente, de que isto ia acontecer. E pedían, e o pediron aquí, no pasado pleno, unha interlocución para poder aportar e achegar unha solución para que isto non ocurrise. Entón, é evidente que aquí se fixo ouvidos sordos ao que se estaba formulando porque nes mellor coñecen o servizo. Agora, elaborar un discurso de «y tú más», que é o que se fixo aquí, ou «y tú menos», creo que non é respeto nin para os bombeiros, nin para Polo, nin para a súa familia, nin para a familia do rapaciño que morreu. Gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señora Pieltime. Grazas, señor alcalde. Vou empezar por vostede, señor Suárez. Sabe que o respeto moito, pero non podo aturar o que está a dicir de que non estamos respetando ao Corpo de Bombeiros. Eu creo que sabe perfectamente que o Corpo de Bombeiros ten todo o meu respeto e todo o meu apoio. Os compromisos están aí, e o saben, e vanse cumprir. Seguimos sacando prazas. Hoxe mesmo xa lle dixen que hemos sacado 6 prazas novas na OPA. 6. A solución é completar o número de efectivos. A solución, OPE, señor Costolla, a veces me equivoco, son unha persoa, non, o dixo suficientemente alto para que o escoitase. OPE, a solución que vostede me pide, efectivamente, a única solución que hai é dotar o Corpo de Bombeiros de máis persoal. Necesitan máis persoal. É o que le van pedindo anos, é o que está a facerse. Intentaremos axilizar o máximo posible isto e que o número de bombeiros sexa o adecuado para o parque. Por outra parte, señor Rivas, a vostede casi nada que dicirlle, creo que sinceramente non se enterou de nada do que dixen na miña intervención, así que vou pasar. Señor Rivas, quero dicir, señor Reina, a vostede pídolle outra vez máis que me teña un pouquiño de respeto, o mesmo que lle teño eu en todos os plenos, en todas as comisións, e sempre. Pídolle, por favor. Grazas. Moi ben, turno de peche, breve intervención dos tres. Brevísimo. Señora Pieltime, eu ao respeto non lle faltei en ningún momento, faltoulle vostede o respeto aos bombeiros dicindo o que acaba de decir neste salón de plenos, pero quen realmente faltou o respeto aos bombeiros neste salón de plenos foi o señor alcalde, que nun tema como este non foi capaz de tomar a palabra para darlle unha solución e recibilos na sala de al lado. Grazas, señor Rei. Mire, eu vou a ser tamén moi breve e o único que lles quero pedir é que voten a favor desta moción, que voten a favor da única proposta que hai para dar solución
cando menos, no momento actual, a situación que se está a vivir na cidade e voten a favor desta proposta polo beneficio de todos e de todas nós. Fágano, por favor, fágano. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Bueno, o que moi breve tamén, o que non pode acontecer hoxe aquí, logo de todo o que pasou, do accidente, das diferentes concentracións, do apoio da sociedade civil aos bombeiros de Ferrol, e que nos vayamos como chegamos. Non podemos ofrecerlles aos bombeiros unha saída que se basea en argumentos repetidos que son os mesmos de hai unha semana ou de hai un mes. Creo que é necesario, que o que dixen na miña primeira intervención, que haxa unha reunión co corpo de bombeiros que saben cal é a solución e o camiño a adotar, é necesario, a veces é necesario tragarse orgullo e ofrecer solucións reais á xente que ten problemas. Para eso estamos aquí. Entón, o que lle pido encarecidamente, antes de enmendas da moción, que xa coñecían dende o luns, poderon facela moito antes a emenda esta, é que dentro de cámaras ou fora de cámaras que se comprometan con esta xente que está pedindo dignidade, nada máis. Non solicitou a... Moitas grazas, señor alcalde. Nada, simplemente esto, exactamente, se non aceptan a transacción que para min, dende o meu punto de vista, non é un cambio tan significativo, e creo que deberían valorar para que puidésemos sacar a moción adiante. Se non a van a admitir, polo menos déxennos votala por puntos. Grazas. Eu creo que poden votar vostedes o que consideren oportuno desde o principio. De acordo. Pois asociamos o punto 1, 3 e 4, votos a favor. Votos en contra. Os puntos 1, 3 e 4 non son aprobados por 13 votos en contra e 12 a favor. E punto 2, votos a favor. Punto 2 é aprobado por unanimidade. Yo solo voy a estar el domingo. Yo solo. A la semana donde todos os preocupéis. El mismo día hay otro muerto. Otro muerto jodido. De verdad. Pasamos ao seguinte punto do pleno. Señor secretario. Punto 14, moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para o desenvolvemento dun sistema residencial público digno en Serantes e Obertón. Para a defensa da moción ten a palabra a señora Purriños. Bueno, moitas grazas. Un segundo que se van os compañeiros.
Nada, moitas grazas. Bueno, espero poder defender esta moción. A verdade é que estou temblando e só teño ganas de chorar, sinceramente. Bueno, a nosa realidade xa é ben coñecida por todos e todas cando falamos que Ferrol é unha das cidades máis embellecidas de todo o Estado español. Xa este pleno viñeron un montón de mocións vencelladas a problemáticas que sofren as persoas maiores de 65 anos, como a soidade non desexada, o sistema de sanidade precario e indigno, a dependencia e a necesidade de prazas nas residencias públicas en contraposición cos custos elevados das residencias privadas. Pois ben, hoxe traemos esta moción cunha finalidade ben clara, voltar a poñer esta temática a debate. A cidade soamente posúe unha residencia pública con 191 prazas que se encontra totalmente colapsada. E, como ben sabemos tamén, a nova residencia do Obertón anunciada como pública finalmente será de xestión público-privada, que non é máis que unha privatización dos recursos e unha facilitación para que as macroempresas antepoñan os seus beneficios privados ao benestar dos nosos maiores. Dende Ferrol en Común apostamos por un sistema público gratuito e universal que garante un servizo sociosanitario centrado na autonomía e na dignidade das usuarias e usuarios. Consideramos que no final da vida dunha persoa é necesaria a mellor atención e pódese conseguir facilitando os recursos necesarios e evitando a degradación do servizo cun sistema privado. Por esta razón e todas as expostas, na moción presentada dende este grupo político propoñemos que se abra o diálogo entre o Concello e a Xunta de Galiza para iniciar unha negociación coa Universidade da Coruña para a adquisición da Escola Politécnica de Serantes e convertela nunha residencia de maiores pública. A situación sería inmellorable. Ten boa comunicación, un centro de saúde a poucos metros, amplas zonas verdes e de lecer. Incluso no momento actual o inmoble comeza a degradarse e o paso do tempo e a súa falta de uso pode seguir ocasionando un descenso no valor ou o seu deterioro irremediable. Ademais, o seu prezo público sitúase no seu prezo máis baixo, comezando en 7,5 millóns de euros a 4,7 que está actualmente. Solicitamos unha vontade comunitaria para conseguir un recurso esencial e necesario para a cidadanía, que melloraría notoriamente a urxencia que ten a cidade de prazas residenciais. E, por outro lado, é indispensable solicitar á Xunta de Galicia a impulsar un sistema residencial que sexa público, incluindo, por suposto, a residencia do Obertón, que xa das 22.000 plazas de residencias do país, máis de 17.000 son de titularidade privada, un 77%, mostrando unha perda de control sobre a calidade do servizo e de perda na transparencia na xestión. Por todo isto, agardamos o voto favorable deste pleno. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Señor Montero Castrillón, perdón. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Eu creo... Estou mirando este pleno e me parece increíble que haiba moita máis policía que bombeiros hai nos incendios. Aquí só había veciños, veciñas, non sei, seguramente temos moita falta de policías, pero para dedicarse a outras cousas e destina moitos máis medios para aquí que os que destina para o lume. Eso a mí me parece increíble. As cifras son claras, as que está comentando a compañeira. Nesta comarca dispoñemos de 2,47 prazas por cada 100 persoas maiores de 65 anos, cando a referencia nas institucións e asociacións profesionais recomenda 5 prazas por cada 100 persoas maiores, non? Co cal non chegamos nin a metade. Estamos por debaixo da media galega, que é un 3,1, e da media estatal, que é un 4%. Por lo tanto, está clara a necesidade que temos de dotarnos de máis prazas. É unha demanda da veciñanza do rural que este espazo da Escola Politécnica se poida dedicar a este fin, polo tanto vemos positiva esta opción, e máis cando a Xunta non ten ningunha outra alternativa. En canto á xestión pública da residencia do Obertón, estamos tan de acordo que levamos dende o día 9 de decembre realizando na cidade unha campaña prol deste tema, que inclúe unha recollida de sinaturas. As residencias de maiores non poden ser un negocio onde uns poucos enriquezan a cambio de deteriorar os cuidados dos nosos maiores. Está máis que demostrado que a xestión privada non fai máis que deteriorar a calidade do servizo. E non fai falla que o diga o BNG. Basta con recordar as grabacións do CEO do grupo Rivera Salud, que deixou claras cales son as prácticas empresariais destas grandes empresas. Por certo, empresas que xestionan, por exemplo, nesta cidade o Hospital de Caranza. Aquí nesta cidade, nesta comarca, temos exemplos de residencias privadas onde as traballadores van cansas de denunciar estas malas prácticas. Non chegan a ratios de persoal, non dispoñen de persoal de enfermería, falla de materiais e un longo etcétera.
O servicio préstase de mala maneira, e só se fai a costa do lombo das traballadoras. Podemos recordar o dos centros de maiores de Xincio e Amoedo, que despois de diferentes denuncias de traballadores e familiares en que a Xunta de Galiza fixera nada, tivo que ser a Inspección de Traballo a que destapase estes casos de gran desatención sanitaria, desnutrición, falla de cuidados, o que obrigou a Xunta a pechar estes centros de maiores. Nada máis e grazas. Grupo Socialista, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois eu, brevísimamente, non? É dicir, nos imos apoiar esta moción. Creemos que, bueno, isto que moitas veces se di, que esta cidade é unha das máis embellecidas, non, de Galicia, pois é algo que non ten por que ser xustamente negativo, máis ben todo o contrario, é algo que temos que aproveitar, pero que sí que é certo que calquera que teña algún familiar en situación de dependencia ou con necesidades pois, para poder acudir a unha residencia, se dá perfectamente conta do difícil que é dispor dunha praza pública nunha residencia a un precio razoable que se poida pagar, non? E, polo tanto, pois, nos parece moi acaído que ese edificio que agora está sin uso en Serantes poda ser pois, un edificio que se poña a dispor dunha residencia para maiores, non? Entre outras cousas, porque a carencia de plazas é enorme. A meirande parte das residencias que existen hoxe en Ferrol son residencias privadas, como digo, difíciles de poder prestar un servizo de calidade para calquera veciño, independentemente da súa condición económica e tamén dos traballadores e traballadoras que ali desempeñan o seu labor. Por lo tanto, agradecerlle ao grupo propoñente que teña presentado esta moción neste pleno e nos imos votar favorablemente. Moitas grazas, señor Mato. Ten a palabra agora a concelleira de Política Social. Boa tarde, noite xa a todos, señor alcalde. Benvida, aínda que en unha situación ben complicada, a Verónica Gómez Formoso. Espero que entre todos poidamos loitar, non, para conseguir mellorar a vida de todos. Con respecto á moción, pois decir que a Xunta de Galicia fai unha aposta totalmente decidida pola atención aos nosos maiores. Por suposto, ten por un modelo que as persoas maiores sean atendidas según o que eles elixen, porque ademais Galicia ten a maioría das persoas maiores que prefiren ter a súa atención no seu entorno máis cercano, no seu fogar. Tamén temos que decir que se poñen a súa disposición todos os recursos pertinentes para que así sexa, como por exemplo no último ano se puxo en funcionamento o bono cuidado no fogar, que reciben a día de hoxe máis de 34.400 persoas dependentes en toda Galicia. En Galicia tamén pois, hai unha rede de prazas públicas, penso que ademais moi forte, máis de 19.000 prazas públicas, ás que tamén hai que sumar 900 prazas públicas de residencias que se construye coa colaboración da Fundación Amancio Ortega nas 7 grandes cidades, unha delas na nosa cidade no barrio do Bertón, con 120 plazas públicas a dispor das persoas con dependencia. E tamén hai que sumar a todas estas prazas xa ditas, 500 plazas máis residenciales impulsadas a través dun plan de vestimento da Xunta de Galicia, e a estas tamén hai que sumar 1.800 plazas de 24 residencias novas que se van a facer no concellos que teñan menos de 50.000 habitantes. Tamén pareceme curioso e teño que resaltar que se falla aquí mención a un informe da Asociación de Directores e Xerentes dos Servicios Sociais, pero se debería de facer de unha forma totalmente adecuada, xa que se está afirmando, ademais por todos os intervenientes anteriormente á miña intervención, que en este informe se basa nun ratio de 5 camas por cada 100 maiores de 65 anos, dicindo que ademais é unha recomendación da OMS,
teño que recordar que no ano 2023 a OMS en Madrid negou dita recomendación, o que sí establecera unha recomendación a ter en conta o territorio de cada unha das comunidades autónomas, no caso do noso país, é o que precisamente a Xunta de Galicia está facendo, tendo en conta a demanda da maioría das persoas dependentes que queren permanecer no seu entorno máis cercano. E en cuestión tamén ao que se fai referencia da externalización, privatización, ou como queran vostedes decir, con respecto á xestión destas prazas públicas, teño que decir que no bipartito, tanto o PSOE como o BNG, externalizaron Ribeira, Larouco, Bande, e que a Diputación de Lugo tamén ten residencias que están externalizadas, como pode ser en Pol, Trabada, ou tamén, bueno, pois alcaldes nacionalistas teñen residencias da súa xestión que están tamén de maneira totalmente externalizada. Eso non quere dicir que non sexan plazas públicas. Por todo isto, bueno, pois, en todo caso, afirmar que a Xunta de Galicia sigue apoiando o apoio aos recursos ás persoas dependentes e con respecto ao edificio da Escola Politécnica, sodes todos conscientes de que falamos cas asociaciones veciñais. Eu mesma falei co presidente da Asociación de Veciños de Serantes e a súa demanda non é precisamente que sexa un uso de residencia de maiores, pode ser un uso de residencia de maiores, en calquer caso a súa demanda é que ese edificio texa un uso adecuado, tanto para residencia de maiores como para residencia de estudiantes ou cualquier uso que sea adecuado para o mantenimento do edificio. Moitas grazas, señora Martínez Beceiro. Señora Purriño. Vou por as gafas, boas gafas. Moitas grazas. Bueno, primeiramente, a Asociación Veciñal de Serantes, primeiro, ten unha preocupación, como pode ser latente, polo estado do edificio, e porque evidentemente ten un edificio con uns metros desorbitados que está sin usarse. Pero sí que é certo que pensan directamente nesa necesidade dunha residencia de maiores. De feito, falan dos maiores do rural incluso. É dicir, que sí, que a nós, por exemplo, nos mostraron esa necesidade. Por outra banda, bueno, a min gustaríame primeiramente dicir que aquí estamos falando de Ferrol, non o que teñen outros concellos, nin o do lado, nin... Creo que a moción é clara, incluso se fala das plazas que hai públicas solamente na cidade, etc. En ningún momento se mostra outro tipo de información de outro tipo de sitios, porque en Ferrol temos o recurso, que sería ese edificio, e temos unha necesidade. Non ver que temos esa necesidade, ou mellor falar desas 19.000 plazas que hai públicas, porque, por exemplo, tamén podemos decir que en Galicia fan falta máis de 11.000. Entón, queda un pouco coxo, permítame a expresión, estar falando de que a Xunta todo o que fai, o que promete, etc., parece un pouco máis propaganda que realmente a realidade que temos na cidade. Primeiro, a min todas as posibilidades que a Xunta de Galiza, que realmente é quen ten a competencia, poida traballar co entorno, coas persoas que evidentemente non queren moverse do seu domicilio e un longo, etc., de casuísticas que existe, eso evidentemente é fabuloso e favorable. Ahora ben, as prazas residenciais non chegan. Entón, temos que ser conscientes de que a realidade é eso que temos. Vostede falaba na intervención de maio do 2025, acaba de volver a nombrar esas 24 residencias, con 1.800 prazas de municipios de menos de 50.000 habitantes. Falaba en maio do 25. Estamos no 26, a min gustaríame, porque eu atopei solo que están 3 en construción, e dicían 24. Se ten vostede algún dato a maiores, pues sería maravilloso sabelo. E por outro lado tamén, saber de que tipo de xestión falamos, porque non podemos equiparar nunca o sistema público ao sistema público-privado. Como ben comentou Roberto, repetidamente folgas, convenios laborais abusivos, cadros de persoal escasos e un longo etcétera, repercutindo directamente nas persoas usuarias. E por outro lado, algo moi importante, que volvo a recargar que se falamos da cidade, en Ferrol, 1 de cada 4 persoas vive sola.
que salira naquela moción da soidade non desexada. Alrededor de 7.500 fogares unipersoais e estímase que máis de 5.300 son ocupados por persoas maiores de 65 anos. Eu creo que son datos máis que suficientes para facer unha valoración, para abrir un diálogo e realmente valorar ese recurso que temos agora mesmo sen uso na cidade para unha futura residencia pública, primeiro demandada por toda a cidadanía e segundo como Concello porque damos o recurso. Sí, demandada pola cidadanía, porque hai xente agardando un ano, 2 incluso máis, porque non poden pagar 3.000 euros que vale unha residencia privada. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Purriños, polo BNG. Ten a palabra o señor Montero. Grazas, señor Díaz. A ver, o Colexio de Traballadores Sociais de Galicia relaciona estes problemas á privatización da atención dos maiores e un modelo que está esgotado. Por el, os profesionais surxen a un cambio para eses cuidados que non estean condicionados pola pura lógica empresarial. Creo que eles deberán de saber algo disto. A Xunta de Galicia ostenta as competencias exclusivas en materia de asistencia social e atención ás persoas maiores dependentes. E vostede me ven falar dos concellos. Claro, os concellos teñen que asumir o que non fai a Xunta. Os concellos non teñen cartos para asumir isto. É unha vergoña que os concellos teñan que asumir isto. A xente vai e peta na porta dos concellos, porque é o que máis cercano ten. Pero as competencias son da Xunta e quen o ten que facer é a Xunta. É unha vergoña, ten que andar cerrando unha pilada de residencias polos máis malos cuidados que hai. E ten que ir inspección de traballo a pecharllas, que nin siquiera teñen unha inspección que funcione para vixiar iso. É lamentable. Nada máis e grazas. Gracias, señor Montero. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Mato. Gracias. Bueno, pois nada, en definitiva, para non alongar moito o debate, non? Eu creo que non sei se a OMS di A, B ou C, o que é certo, vostede sabe perfectamente que ten experiencia tamén como concelleira neste concello, levando a área, sabe perfectamente que hai xente maior nesta cidade que non é quen de recibir, bueno, pois o trato que merece nunha residencia. É o único sistema que permite que calquera, independentemente da súa condición económica, poda recibir, digamos, unha atención digna e unha residencia pública. Por lo tanto, eu creo que agradezolle sempre nas súas intervencións que nos pon ao día do que está a facer a Xunta de Galicia, pero creo que aquí o que verdadeiramente nos interesa é saber que sucede en Ferrol, non? Xa por non lembrar que vostedes mesmos seguramente atoparán por aí nalgún punto dese programa de 452 puntos que suelen presentar xustamente antes das eleccións, tiñan comprometida unha residencia para a zona rural que estaba, vamos, lembro perfectamente ese debate en Santa Icía, pero creo que tendo a noso dispor pois un edificio como que se está a falar pois nesta moción con antigua Politécnica, eu tamén cando falei coa propia asociación de veciños, eles estaban moi preocupados, incluso me falaban de que a universidade en breve vai a deixar de vixiar ese propio edificio. Vamos, unha das alternativas que plantexaban era o de facer unha residencia de maiores, non? Por lo tanto, insisto, agradecerlle a Ferrol en Común que teña presentada esta iniciativa. Máis nada, grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora Martínez Beceiro. Sí, sorpréndeme algunhas veces as afirmacións que aquí se fan. Dende o BNG se pon como con moita intensidade defendendo a xestión pública, pero insisto, os nacionalistas, cando teñen a posibilidade de xestionar, non lle de a cabeza, é unha realidade. Cando teñen a... Sí, teño aquí incluso no bipartito, o sea, que non cambiaron, externalizan ou privatizan o que fai o goberno da Xunta a día de hoxe o estaba facendo e o fan nos concellos que gobernan. O sea que esa é unha realidade. Entón, si para cando gobernan vostedes eso é unha xestión pública, cando goberna outro partido tamén o é. E con respecto á demanda na nosa cidade, o certo é que as residencias de maiores teñen que facerse, bueno, pois con un compromiso de territorio e de censo. E insisto, na nosa cidade se está a construir, bueno, xa se está
prácticamente para pôr en funcionamento unha de 120 plazas. Tamén insisto que mismo esta semana estuve en conversas ca Asociación de Vecinos de Serantes. Si mostran preocupación por parte do edificio, do estado do edificio, e que se lle dé un uso calquera, un bo uso calquera que sea. Unha das alternativas, como dixo o señor Mato, pode ser unha residencia de maiores, a eles dalle igual que sea de xestión pública non. Tamén insisto en que o que a mí me traslada é que tamén pode dar a posibilidade de unha residencia de estudiantes ou calquera outro uso que non deixe que ese edificio quede deteriorado. E tamén me gustaría decir que este Concello, son conocedores os vecinos de Serantes, está da man traballando coa universidade para que as persoas interesadas ou empresas interesadas ou administracións interesadas podan chegar a un acordo para facerse cos edificio. Grazas. Turno de peche, coa brevidade que caracteriza a señora Purriños a estas horas. Moitas grazas. Primeiramente, vostede está afirmando que lles dá igual unha xestión pública que privada a Asociación Veciñal de Serantes, por exemplo. A mí pareceme gravísimo, porque primeiramente non estemos aquí para que poidan opinar, ni se fixo ningunha acción participativa, etc. Está englobando vostede... Claro, eu podo se queres ensinarlle un escrito que temos donde poñen directamente que a súa mellor opción sería unha residencia de maiores. Témolo aquí, está por escrito, quero dicir, non vamos a entrar en confrontación de dixo, non dixo ou demais. Quero simplemente agradecer aos compañeiros do Bloque Nacionalista Galego e o PSOE, porque, creo que van a apoiar esta moción e que a ven como nós, e simplemente deixar dito que sí que temos un compromiso de territorio e un compromiso de censo, e que volvemos a insistir que o sistema público gratuito de universal é polo que hai que loitar, non polo que nos dá problemas. Moitas grazas. Vamos a votar. Pagamos esto. Estamos todos. Muy bien. Votos a favor. En contra. La moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 12 a favor. Pasamos á seguinte moción, señor secretario. Punto 15º. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para un trato igualitario para o deporte base da cidade. Juárez. Moitas grazas, vou ser rápido e sintético, estamos todos cansos de logo tanta tensión, entón mellor acabar canto antes. Esta moción, eu creo que o señor Aldrei é perfectamente coñecedor xa unha demanda que levamos facendo dende hai meses, seguro que el que ben coñecedor da idiosincrasia do deporte ferrolá a vai a coller de bo grado. O certo é que, como leva moitos anos vencellado o baloncesto particularmente, coñece perfectamente como funcionan todos os clubes da cidade, sabe que o deporte base é un piar fundamental da nosa sociedade. Todos os nenos e nenas da cidade prácticamente practican algún tipo de disciplina deportiva, eso conleva a necesidade dunhas instalacións idóneas, e o certo é verdade que esas instalacións construídas a maior parte pola Xunta de Galicia, por non dicir todas, nos anos 80 e 90, a día de hoxe non teñen máis percorrido, ou non tiveron percorrido hasta esta famosa cidade do deporte, que a Xunta de Galicia fai un desenvolvemento multimillonario logo de deixarnos na estacada durante tantísimos anos porque simplemente o goberno que estaba no Concello non era da súa mesma cor política. Pero chegados a este punto, ata este punto, creo que o que xa denunciamos en comisión é que é unha evidencia que hai deportes que quedaron marxinados desta actuación global, como son o atletismo e como é o tenis. É certo que o módulo sempre foi un cabalo de batalla entre os múltiples clubes de atletismo da cidade. Creo que vostede é coñecedor que no anterior mandato, en este, houve diferentes mocións pedindo a mellora da instalación e que dentro do proxecto global quedou fora. É necesario, dende logo, pacificar a nosa responsabilidade os diferentes conflitos que pode haber entre os clubes de atletismo e que eso só pode facerse a través da dotación de medios oportuna. E, por outra banda, tamén unha demanda histórica que se arrancaba alá polo ano, creo que 2014 ou 2013, do Grupo Bazán solicitando a cobertura dunhas
pistas municipais como está feito noutras cidades. A cidade do deporte na súa fase primeira licitouse por 5 millóns, cerca de 100.000 euros, e foi axudicada por 4.739.000, é dicir, un remanente aí co que se podería afrontar estas dúas instalacións, que non é máis que unha demanda tanto do Grupo Bazán como dos diferentes clubes de atletismo que entrenan nas nosas pistas, e, como digo, unha moción sinxela que vostede xa coñecía con anterioridade, de feito xa yo anunciei personalmente, e que agardo o respaldo a favor de todos os grupos e que se tomen as medidas necesarias para implementala, nada máis. Pois moitas gracias, señor Suárez. Polo BNG ten a palabra a señora López. Moitas grazas. Bueno, nunca fora tan consciente do número tan amplio que ten o noso deporte base, até que realmente empecé a compartir moitas horas coa rapazada, onde sempre cada ano pois coincide que nas aulas hai mínimo de unha alumna ou alumno que vai a algún tipo de competición deportiva. E iso é a evidencia do alto número de usuarios que teñen as nosas instalacións municipais. E por iso que esta moción ten a súa importancia, xa que como o índice dio a propia moción, hai planificado varios cambios e melloras as instalacións deportivas da nosa cidade, pero non están todos os que son. As pistas de tenis e de atletismo non entran nesas melloras, algo que sería entendible sen non necesitaran esa mellora, pero non é o caso. Sobre todo no caso das pistas de tenis, cando vostedes en novembro de 2022 trouxeron unha moción solicitando mesmo que hoxe traen aquí un grupo da oposición, porque vostedes non cumplen nin fan o que se solicita a outros grupos cando non son vostedes os que gobernan. Díganme vostedes que lles din aos grupos e ás persoas que trouxeron aquí para intervir, porque ninguna soa pista de tenis planificouse cubrir. Esa que vostedes solicitaban e que nin sequera fan o que lles pendían a outros. Como se lle chama ese modo de actuar? Hipocresía? Así que espero que non só aproben esta moción, senón que fagan realidade esa mellora para que aquelas crianzas e mulleres e homes poidan practicar o seu deporte do mellor xeito posible. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Polo Grupo Socialista, señor Reina, ten vostede a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, simplemente para manifestar o noso apoio a esta moción. Como todos e todas sabemos, os distintos gobernos da cidade tiveron que enfrentar durante anos en súa idade as inversións en infraestructuras deportivas. Nos mesmo, durante o mandato pasado, tivemos que executar actuacións en espacios deportivos como na Casa do Deporte, Pabellón de Esteiro, Pabellón do Mas Díaz, Piscina de Caranza, Pabellón de Santa Mariña ou Estadio da Malata, esta última na que contamos coa colaboración da Deputación da Coruña. Mentres tanto, os nosos deportistas estiveron sufrindo o abandono deliberado da Xunta de Galicia, que non ofrecía ningún céntimo para colaborar nesta materia. Agora parece que como goberno municipal e do mesmo cor político que o goberno autonómico, na Xunta de Galicia sacaron a chequera e por eso queremos apoiar esta moción e solicitar que se actualice o informe de patoloxía redactado no anterior mandato, que para esta actualización se dé a participación ás entidades deportivas do deporte base e que o deporte base sexa o realmente beneficiado deste aparente impulso inversor da Xunta de Galicia en materia deportiva. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Reina. Por parte do Goberno ten a palabra o concelleiro de Deportes, señor Aldreirei. Pois moi boas noites a todas e a todos. En primeiro lugar, pois a quero adiantarlle o noso voto a favor desta moción, pero tamén gustaríame matizar certas cousas sobre a moción. É dicir que desde que este concelleiro, de que este goberno chegou ao concello, pois non paramos en ningún momento de estar ca base desta cidade. Unha das cousas que fixemos no primeiro momento pois foi arranxar a maior parte das aquelas instalacións que estaban en mal estado e que de alguma maneira era prioritario facelo. Chegamos con unha pista de atletismo sin homologar, con unha pista de atletismo na que se fixe unha reparación, esa reparación estaba pagada e, sin embargo, non se podían facer competicións, unha pista de atletismo que estaba con un peche perimetral aberto,
E iso fixémoslo desde este goberno. Tamén encontrámonos con un pabellón de Caranza en donde había unha problemática as súas dúas cortinas nas que non se podían utilizar, con peligro de caída de cascotes, con entrada da auga por ambas paredes laterais. Eso tamén amañouse desde a Concellería de Deportes. Podería seguir así falando de moitísimas máis actuacións que fixeron desde a Concellería de Deportes, como pode ser o cambio da tornillería da Malata, outras actuacións que estamos a facer, como ahora mismo o cambio do rego do campo de rugby, e incluso tamén dentro da propia piscina era unha vergoña ver como estaban a sala de caldeiras da piscina de Caranza, non? Onde tivemos que cambiar os dous acceses, chegamos con un acceso inutilizado e con outro acceso botando auga continuamente, e nada, tuvemos que facer obra para que as arquetas que estaban pendentes, buscalas, abrilas, para que non entrase auga desde fora, e tamén interiormente na propia sala e quitarlle agua. Podría seguir falando de moitas intervencións que fixemos sempre fora do que a cidade do deporte, dos proxectos que están da cidade do deporte. Cando é facer un proxecto de cidade do deporte, pois claro que estivemos en contacto, por suposto, cos redactores do proxecto, e sobre todo pasamos as nosas inquedanzas, as inquedanzas tamén que nos pedían dos clubes, e houve que priorizar, unha priorización de instalacións que estaban pendentes, como son o polideportivo de Malata, as pistas de tenis que a señora López decía que non están dentro dese proxecto, o arranxo das pistas de tenis, que era prioritario tamén, como o tema das pistas de pádel. O que sí non estaba é o que viña na moción que presenta aquí o Ferrol en Común, que era o arranxo do módulo e a cubrición das pistas. Vamos a comprometernos con esta moción en facelo, pero tamén que sepan que o presuposto é o que é ata onde chega, e que durante os últimos 8 anos apenas houve ningún tipo de inversión no que se foren nas instalacións. Sí, inversión, pero me refiro a inversión grande. Por lo menos este goberno, o que é o Concello de Ferrol, vai a poñer 9 millóns de euros. É verdade que a Xunta tamén poñer outros millóns, pero este Concello vai a poñer 9 millóns de euros. Eso corresponden a 2.250.000 euros por ano. Se nos últimos 8 anos fixéramos un aporte económico, claro, non, a Xunta vai non poñer, pero o Concello tamén vai a poñer 2.250.000 euros por ano. Se eso se fixera nos últimos 8 anos, se multiplicamos, salen 18 millóns de euros, estaríamos falando de outro tipo de seguramente arranxos nas instalacións deportivas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Aldrei. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, dar as grazas polo voto favorable a todos os grupos. Únicamente 2 apuntes. Un que, bueno, a priorización entón de instalacións deportivas non tiñe que ver coas súas promesas, porque non quero facer a historia, pero aquí un concelleiro do Grupo Popular prometeu que isto ia ter lugar como prioridade se chegaban a gobernar, aí quedou a cousa. En segundo lugar, recordar que hai un segundo punto, que é un protocolo de mantemento, que creo que é preciso que se leve adiante para evitar o deterioro constante dos pavimentos. Nada máis, grazas. Señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, o que vostede está narrando, señor Aldrei, do que este goberno fai e fixo é o que se lle espera como goberno desta cidade, que arrasen as instalacións deportivas están mal, que den solución, está ben. Pero a realidade é que nas súas planificacións non estaba o que se solicita nesta moción, por iso se fai. Así como xa dixo o señor Suárez, que le van preguntando varias comisións sobre este asunto e non deron aínda ninguna contestación. O caso que xa lles dixen na miña primeira intervención, que non só é que aproben esta moción, senón que tamén a leven a cabo. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor Reina. Sí, bueno, eu para matizar, non é certo que durante 8 anos os gobernos anteriores nin o goberno
dos últimos 4 nin dos anteriores 4 non fixera inversión no deporte. O maior problema que tivo esta cidade foi cando o señor alcalde decidiu disolver o patroado de deportes, complicando enormemente para todos os clubes deportivos e para o deporte base, e vostede o sabe, o mantemento diario que estiveran as instalacións como debían estar. E tamén, pois, eu doulle a enhoraboa polas reparacións que fixo, porque creo que todo o que se invirta en deporte, sobre todo en deporte base, sempre vai a ser pouco. Volvo a repetirlle que creo que pode encaixar bastante ben co plan de mantemento do que fala o señor Suárez, pero sí que lle pido un pouquiño de humildade nas súas declaracións, porque fala vostede dunhas inversións que non se executaron, son todo, bueno, cousas que están en marcha e demais, pero creo que se reviso un pouco os apuntes, e vostede estaba aquí no mandato pasado, tamén se fixeron algunhas inversións de bastante cuantía. Non quero entrar tampouco nun debate de Itumás, pero, home, recoñeza que algo bo tamén fixemos, non lle parece, señor Aldrei? Moitas grazas, señor Reina. Señor concelleiro de Deportes. Moitas grazas. Pois bueno, oye, señor Suárez, o protocolo de mantemento saben vostedes que está en fase de valoración as memorias do contrato de mantemento integral das instalacións deportivas, onde aparece pois, un contrato no que as propias empresas levar ese mantemento das instalacións en as que estaremos ben desde Deportes atentos a que esas instalacións deportivas non sigan deteriorándose, sino que faganse os arranxos necesarios tan pronto ocorran, non? A señora López, bueno, dígolle que sabe perfectamente a miña intención que acabase desde que cheguei, todo o que fixemos, incluso, que non comentei nada sobre o arranxo dos 10 colexios nas pistas polideportivas, nas que tamén temos deporte federado e equipos participantes nas competicións, que é algo que tamén se fixo desde este goberno. Ao señor Reina, pois, dicirlle que, por suposto, sei, son consciente de que do seu mandato fixeronse cousas. O que me refería é ca inversión, é dicir, dentro do orzamento ten que haber anualmente un capital importante dedicado á inversión. Se os hemos feito nos últimos anos, ou se non estaríamos, digamos, en este marco que estamos agora, que de ter que facer durante estos próximos anos pois o arranxo destas instalacións deportivas. Moitas grazas. Moitas grazas. Turno de Peche. Sí, moi rápido. Bueno, insistir nas grazas, únicamente unha reflexión, que se cada vez que hai unha moción que deberá ser moi sinxela, un investimento para cubrir unha pista de tenis, facemos todos un relatorio remontándonos incluso o bipartito, no caso da señora Martínez Beceiro, pois xa só falta falar do trino liberal, o que fixo cada quen, porque nada máis, gracias. Ten aprobado por unanimidade. Punto 17º, moción do Grupo Municipal Socialista sobre o servizo de recollida de enseres. Gracias. Bueno, pois simplemente esta moción se trata de achegar a este pleno algo que creo que percibimos todas e todos nesta cidade dende hai algún tempo, non? Eu sempre digo que aquilo que funciona o mellor é non tocalo. É dicir, entón, claro, creo que rapidamente nos temos acostumado a ver pois moitos enseres na rúa durante demasiado tempo, cando, bueno, pois nos pasados anos era algo, podían aparecer algún verquedoiro incontrolado nas zonas rurais, pero dende logo na cidade normalmente pois collía cita coa empresa de recollida de lixo e normalmente pois ese mismo día vamos,
pasaban a recoller eses enseres, que pola razón que fora, non pasaban días e días e días como está a pasar agora, non? Eu creo que esta é unha demanda que ten todo o mundo, que pode percibir, hai en todos os barrios, prácticamente aparecen sempre ou permanecen ali durante moito tempo, xerando moita suciedade, e tamén, bueno, pois, nunhas condicións que verdadeiramente dificultan, pois, incluso o paso, non? Por lo tanto, bueno, o que lle pedimos nesta moción é simplemente ao concelleiro que tome as medidas que se xan necesarias, pois, para que este problema, que é un problema que está afectando a toda a cidadanía, se percibe en todos os barrios, como lle decía, pois teña unha solución, non? E despois poñer en valor a él precisamente pois tamén a figura de supervisor, non? Que creo que co desenvolvemento da RPT, pois creo que esa figura do supervisor é unha figura imprescindible, especialmente cando temos, bueno, pois agora mesmo está a desenvolver boa parte destes servizos, tanto de limpieza como de auga, como por parte de empresas, digamos, privadas, que agora mesmo están a traballar, alumeado, etcétera, pois con pouca supervisión, non? É simplemente tamén, como última aportación, porque creo que para eso ten que servir este pleno, quizáis non estaría de máis pois poder desenvolver pois unha campaña de sensibilización como esas que se fan periódicamente para que a xente ou coñeza mellor o servicio ou se poda facer de outro xeito, non? Dende logo, creo que a decisión de levar seguramente será froito ou estou certo de que será froito pois dun proceso, digamos, de licitación pública, con total seguridade, de levar os enseres a 60 kilómetros de Ferrol, dende logo é unha decisión que debería de revertirse, porque creo que antes simplemente funcionaba moitísimo mellor que agora. E as rúas non tiñan, nin os veciños tiñan por que padecer pois esa presencia de enseres na rúa e moitas veces pois rotos en riba das beiras rúas. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Señor... Grazas. Bueno, se partimos da base de que o camión que leva os enseres a Traspontes a matrícula é Coruña a Z, xa podemos deducir que temos un problema grave. Partamos desa perspectiva. Eu sei que o señor Tomé vai facer agora un relatorio de todas as toneladas, de onde se recolleron, mellor. Pero, bueno, creo que deixalo todo ao amparo do novo prego que xa se firmou e que xa vai entrar en vigor, hai un problema que trascende as bondades dos medios que van vir, que xa, non pode ser. Non, está mal eso, Eu remato rápido, pero... Bueno, digo que existan eses medios, dende logo vais ser algo positivo, non digo que non, con eses 120 millóns de euros que van a investir sen preguntar a ninguén, evidentemente que vai haber medios. Pero o certo é que hai un problema social grave, é dicir, agora parece que é unha costume xa, que pasa impune que ti vais esos mobles, eso ten unhas causas. A primeira, que eu vivino personalmente, se chamas para que te recollan os enseres, pode darte un día para un mes vista. A mí derome para un mes. Entón, bueno, eso tamén incentiva que a xente non utilice o servizo e logo que non hai ningún tipo de control sobre as persoas que están comportándose de forma incívica. E por último, xa remato, creo que o tema de que se teñen que desplazar a Traspontes para levar os enseres hai que poñer unha solución. Alguna fórmula xurídica alternativa ou algún complemento a ese prego que teña un punto de recollida máis próximo complementario. Eso está claro que levar a esa distancia aos enseres é algo totalmente ineficiente, por moito que este avalado o prego da mancomunidade por informes técnicos, non é de sentido común. Eso é evidente, nada máis. Señor Montero, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Calquera veciño que dé unha volta, o que se comentaba un pouco aquí, calquera veciño que dé unha volta pola cidade, tanto no rural como no urbano, dáse conta da situación, non? Tampouco fai falla ir moito máis alá. Eu creo que a campaña de sensibilización é importante, creo que debe ser unha cousa elemental, non? Que a xente coñeza o servizo para poder solicitalo, primeiro teñen que coñecer o servizo. Cando falas coa veciñanza tamén é verdade que naide entende que un concello non
non teña un supervisor. Non toda a xente se supón que os concellos teñen supervisores para velar polos traballos que fan as empresas, non? Eso casi naido entende fora. Un servicio non pode funcionar moi ben, eu lle iba a dicir que tardaban 20 días, o señor Suárez xa dice 30, eu xa me quedo con 20, pero ainda así sigue sendo unha barbaridade, non? Sexa cal sexa. Eu xa sei que o señor Tomé vai a dicir que todo leva moito tempo, que hasta os 8 meses non se pode mover o primeiro papel e todo iso, pero o problema o ten aí. Nada máis e gracias. Moitas grazas por vais falar agora o señor Tomé, o concelleiro de servizos. E agora me fixechedes benvida Verónica, gracias señor alcalde, me fixechedes un bon relato e tamén vos vou explicar algo. Todos sabedes que antes os enseres se levaban a Rilo, había un concerto coa Mancomunidade, a Mancomunidade desde o ano 18 estaba sin contrato, saca o contrato no 2025, en xulio, e se presenta só unha empresa, porque nada máis que poñían unhas condicións que era que tiña que ser unha empresa un novo contrato que adapta a nova lei de reservando empresas de inserción e centros especiales de empleo, o sea que nada máis que se presenta unha empresa e lo hai que llevar. Que pasa? Non son 60 kilómetros, ni 65, son 45, pero es igual. ¿Qué pasa? Lo dijo Jorge, la maquinaria es de hace 20 años, un Coruña Z, no tenemos capacidad. Entonces, ¿qué se hizo? Se reforzaron los servicios, pero si a todo no damos quitado. ¿Qué pasa? A mayores, el vandalismo, que hai gente que, aunque espera, hai outra gente que non espera e te baja sin avisar. ¿Qué pasa? Todo esto ya va, y no es disculpa, en el nuevo pliego, que sabéis que ya está en licitación, que está en fase ya final de la licitación, ya van unos tiempos, máximo de 48 horas cuando se llama para retirar los enseres, ya está todo, incluso las campañas de conciencia, también va metido ahí, concienciación, también va metido un 0,5% para el control de la calidad del servicio, y también hay que matizar una cosa, en el servicio de limpieza hay supervisor desde el mandato de la corporación anterior, hay un supervisor del servicio de limpieza. Por eso digo yo que en esta moción, que nosotros la vamos a apoyar, vamos a matizar el punto número 2, que dice que no tiene supervisor, y aquí si se matiza que hay supervisor, nosotros votaríamos las 3 a favor. Si no se matiza esto, pues votaríamos en contra del punto 2. Moi ben. Pois, Grupo Socialista, señor Mato, quere xa pechar. Sí, nada, brevemente, señor Tomé, pues nada, agradecerlle a explicación. Pero como decía o señor Suárez, ese debate que houve na mancomunidade xa houve no pasado mandato, non? Vostede decía, non había contrato, xa, pero funcionaba mellor. É dicir, mismo sin contrato funcionaba mellor, non? Eu creo que non é sostible levar os enseres, non? Tendo especialmente, bueno, como tiñamos, non? Aquí ao lado, pois hai un problema nese prego que se fixo mal, porque, insisto, non había ese problema en Ferrol, é dicir, tiñamos moitos, pero ese en concreto dos enseres non había. Funcionaba relativamente ben, non sei se o camión era Z ou era outra matrícula, non o sei. Pero levar os enseres a 45 kilómetros, bueno, pois, claro, eles van, como me estaba apuntando aquí o compañeiro, eles deixan o lixo ás 11 da noite e despois xa non volven, xa non veñen de volta e xa non fan ese viaxe, non? De novo. Por lo tanto, bueno, coas matizacións que vostede precise, eu me refería nun sentido amplio a que os supervisores, a figura dos supervisores, e vostede o sabe perfectamente, son imprescindibles xa non solamente neste servicio. Evidentemente xa o sei que este en concreto, pois sí que o ten, pero, é dicir, notamos carencias porque ás veces, bueno, pasa no resto, xa me entende, na auga, iba un pouco nesa liña, non? Na auga, no alumeado, etcétera, non? Que ás veces pois non hai esa resposta inmediata de servizos que se prestan por parte de terceiros que ao final pois precisan da intervención do Concello. Mais nada, moitas grazas. Moi ben. Pois parece yo que o punto 2 se matice
os supervisores que faltan dos servizos municipais. Vacantes. Queda mellor vacante. Incorporar os supervisores vacantes. Sí, máis administrativo. Moi ben, imos a votar entón, votos a favor. Moción aprobada por unanimidade. Última moción. Moción, punto número 18º, moción do Grupo Municipal Socialista para a recuperación do espazo do Arquivo Municipal. Señora do Pico, ten a palabra. Moitas grazas, señor Rei. Boa noite a todos e todas. Benvida a Verónica. Quero comenzar dando o meu pésame á familia Gabarre, desexando unha pronta recuperación á rapaza e ao neno feridos e unha aperta forte á familia de Polo. Non hai moito tempo, finais de decembro, máis ou menos, a raíz da negativa do Partido Popular a permitirnos colocar unha placa conmemorativa a Pablo Iglesias no parque que leva o seu nome, con motivo do 175 aniversario. Por certo, que Pablo Iglesias é fillo distinguido xa da Corporación Municipal en 1925 e fillo predilecto no ano 2000 a título póstumo. Imagínense o que non se fai cos fillos predilectos. Decidín indagar no arquivo na procura de máis documentos que avalaran a petición do Partido Socialista e atopei o que andaba a procurar. A acta de acordo plenario con data de 24 de decembro de 1925 dice que para honrar a súa memoria e honrar a la vez al pueblo que le vio nacer, opinan los concejales que suscriben, debiera colocar una lápida conmemorativa en la casa en que ha nacido. E firma o alcalde, don Antonio Usero, que o 9 de decembro de 1927 presidiu a súa colocación na fachada principal da Casa Consistorial no Cantón de Molins. E dirán por que conto todo isto? Porque na importancia dos fondos do arquivo municipal son importantísimos para Ferrol e para a súa memoria. Na miña anterior visita ao arquivo aínda estaban as dependencias onde estivera primeiro a Biblioteca Municipal, con 2 despachos, espazo suficiente con mesas para investigadores, e desta vez atopei que fora trasladado aos antigos retretes que daban servicio á biblioteca. É moi tentadora a comparación deste traslado co que vostedes parecen pensar da cultura e do valor que prestan á memoria de Ferrol, que foi construindo ao longo dos séculos e que atesora no seu arquivo municipal. Xustificación dese traslado? Na prensa, en La Voz, en agosto del 25, aseguraban vostedes que se trataba dunha optimización de espazos, pero que o arquivo non se moverá da súa ubicación actual. E que o que buscaban é mellorar a atención cidadá e tamén optimizar os recursos dispoñibles dentro do pazo municipal. Non se moveu moito, niso tiñan razón, uns cantos metros aos lavabos. E o de mellorar a atención cidadá, pois verán, esta moción tan está motivada, alén da miña decepción, polas reiteradas queixas, algunhas recollidas no buzón de suxestións e participación cidadá e outras moitas, por investigadores ou cidadáns que adoitaban vir a consultar documentación, planos, licencias de obras e que xa non poden facelo porque non cabe máis que unha persoa nunha mesa pequena, de cara á parede, sen luz e sen esas mínimas garantías de consulta que exixe a normativa para este tipo de documentos. É dicir, mentiron, e diría máis, poderían ter incurrido incluso nunha ilegalidade. Afortunadamente, no pasado, as corporacións municipais parecían ter máis sensibilidade coa cultura, e así, na acta do 18 de xullo de 2002, acordaron un regulamento para o arquivo municipal, publicado no BOP de 15 de novembro dese mesmo ano. En ese regulamento, entre outras moitas cousas, queda reflectido que o arquivo municipal é un ben de dominio público, conforme o establecido no Regulamento de Bens das Entidades Locais, Real Decreto 1372/1986 de 13 de xuño, pois conserva e custodia o patrimonio documental do Concello. Ben, onde está o proxecto para levar a cabo a reforma do arquivo? Onde as instalacións adecuadas para a consulta dos documentos custodiados? Como xustifican a imposibilidade dunha consulta se hai xa outra persona no arquivo facendo outra consulta por falta de instalacións adecuadas? De momento, máis nada. Moitas grazas a señora do Pico pola exposición e por presentar esta moción que nos, dende logo, compartimos
en todos os seus extremos. O real dos feitos é que se fixo un contrato menor por un valor de 40.000 euros para decentar un espazo que en realidad foi desplazar o arquivo municipal para xenerar un espazo de oficinas para directivos e asesores, que a día de hoxe está prácticamente a metade en desuso. O que eso trouxe como consecuencia que unha sala onde ata 10 persoas tiñan un posto para investigar a historia deste concello e da nosa cidade, quedou reducido a un pupitre como que tiña eu en sétimo de GB, é dicir, é lamentable. Eso fai que moitos historiadores ou ben renuncien á investigación, é dicir, non veñen, ou que moitos urbanistas que teñen que levar adiante a investigación do estado dun inmoble, pois teñen que despregar os planos no chan, porque non hai un espazo adecuado para esta labor. Así mesmo, era rutinaria a visita dos alumnos e alumnas da Facultade de Humanidades, e isto xa non se pode desenvolver, porque non hai un sitio onde facerles unha visita guiada, quedou reducido un espacio diminuto onde hai 2 mesas con os 2 funcionarios ali destinados, pero non é posible facer unha visita cultural a unha facultade que precisamente necesita moito deste tipo de actuacións para evitar que en un futuro desapareza, como estivo en risco en moitas ocasións. Creo que non casa co desenvolto nos últimos anos o Consello Sectorial da Memoria ou o Ferrol Lugar da Memoria, que agora menosprecemos a nosa historia cun fin únicamente administrativo. Os espazos dos que dispón o Concello son moi grandes, tan grandes que moitas veces é difícil incluso abrilos ou pechalos, e o arquivo merece un digno acomodo, non só para a conservación de materiais que son antigos, que precisan unhas condicións ambientais determinadas, senón tamén para que sexa un lugar aberto a toda a cidadanía que teña interese en coñecer a nosa historia e que non se restrinxa a turnos ou espazos que non son dignos, como digo, da nosa historia. Por lo tanto, compartimos plenamente a moción presentada. Creemos que ten que darse unha solución inmediata, tendo en conta as características dos fondos depositados, o seu peso, a súa antigüedade, o tratamento que requiren, que o tratemos dunha forma rigorosa e rápida para volver a recuperar a dignidade dese espazo. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señora López. Moitas grazas. Segundo a RAG, arquivo é un lugar onde se garda e clasifica calquera tipo de documento e, por extensión, o conxunto de cousas arquivadas. Pero os arquivos municipais son unha peza clave da memoria colectiva. Polo xeral, non somos conscientes da importancia que teñen os arquivos municipais, pero non son únicamente son eles os encargados de rexistro e transmisión de miles de documentos históricos e administrativos que conforman unha memoria colectiva local e permiten entender o funcionamento e a trayectoria da sociedade a ese nivel. Nun arquivo podemos ver temas do común, como uns planos do teu edificio para poder facer unha reforma axeitada, ou, de outra maneira, tamén poder estudar cales foron os primeiros planos de outro edificio histórico desta cidade ou calquera outro servicio que a cidadanía poida precisar. Ou para os estudosos. Pero o importante é que é un servizo que este Concello ten que ofrecer á súa cidadanía. E vostedes, con esta reorganización e cambio de ubicación, o que están facendo é que a cidadanía non poida acceder a unha información e documentación pública. Cando se van a facerse as reformas dese espacio, pensaba que o lugar no que se estaba o arquivo sería temporal, porque parecíame ridículo, xa que poder ver calquer documento, só hai unha mesiña pequena, pero o caso é que se de outra persoa quere visualizar calquer outro documento, ou espera de pé, ou ten que volver noutro momento, non? Pero o meu pensamento foi errado. Non foi unha localización provisional. Esta é a realidade que segundo que algún de nós quere solicitar a vista, que se algún de nós quere solicitar a vista dun documento por calquera motivo, pois vamos ter que esperar ou volver en outro momento. E isto non é unha razón banal, é un modo de non deixar acceder á información, unha información que, repito, é pública, e cando non se pode acceder á información é un xeito de non poder coñecer unha realidade e que queda oculta, aínda que sexa sempre entendelo, pero non está ao dispor. É por iso que fais importante que esta moción
apróbese para que sexa un lugar axeitado como o lugar anterior onde dé cabida a unha boa consulta para varios utentes, así como tamén a digitalización e a totalidade da documentación para a consulta en calquer lugar do noso país, do mundo, dese fondo documental. Moitas grazas. Moitas grazas, concelleiro de Cultura. Grazas, señor alcalde. Boa noite. Foi unha noite intensa e complexa. Por eso vou ser breve na resposta a esta moción. E vou intentar ser breve porque estamos de acordo coas dúas terceiras partes desta moción. Só dedicarei a miña intervención a matizar algún detalle das dúas que aceptamos e a tratar de explicar por que disentimos dese terceiro punto que non nos concorda. A ubicación actual da oficina, dende a que se xestiona o arquivo, non é a idónea. O espazo é reducido e para os investigadores non é cómodo. Sería ridículo soster o contrario. Sabémolo e querémolo remediar. Esta localización é transitoria. Transitoria, pasaseira, temporal. E agardamos que non se prolongue moito máis no tempo. Estamos procurando un espazo máis amplo, máis acorde coa riqueza histórica do noso arquivo, que destacádelo todos, e así é realmente. Neste momento, mentras non poidamos dispoñer dunha nova localización, facilitaremos as consultas conxuntas de varias persoas na mesa grande que hai ao lado para que a consulta sea o menos incómoda posible para os investigadores ou para os curiosos estudiosos que se acerquen. Pero tamén non fai falta recordalo, todos sabemos que a esencia e o contido do que se entende por arquivo seguen intactos, non se alterou en nada. En canto ao segundo punto da moción, a posta en valor do arquivo digitalizando os fondos máis consultados, tamén temos que compartir ese desideratum, esa aspiración, sin duda, pero hai que estudiar as dificultades e os costes económicos que isto supón. Digitalizar todo é imposible. Eso só arquivos potentes como o de Simancas, o arquivo de Indias ou do Reino de Galicia poden facelo. A outra solución, como se apunta, a de seleccionar os fondos máis consultados, tamén ten a súa complicación. Por exemplo, unha documentación moi solicitada, según os arquiveiros, é a das obras maiores de urbanismo. Pois resulta que hai 2.475 caixas, cada unha con varios expedientes dentro. Digitalizar isto é un disparate. Sobre todo é un disparate económico, tendo en conta que no ano 2011 digitalizáronse 160 libros de actas, das primeiras actas dos plenos de 1890 a 1902, unha nimiedade comparada con esta cantidade que acabo de decir de caixas, e custou 42.000 euros naquele momento. Entonces, a digitalización pode seguir facendo pouco e pouco, seguindo un plan que deseñan os técnicos arquiveiros, pero a tarefa é de anos e de alto custo, indudablemente. En canto ao terceiro punto, é o que nos crea problemas para concordar co seu contido. Presentar ao pleno un informe do Servicio Xurídico Municipal, etc. Como adiantei anteriormente, non hai modificación do arquivo, senón da oficina onde se atende aos investigadores, que, repito outra vez, é transitoria. E creemos que non se infrinxe ningunha lei porque a Administración ten potestade para autoxestionar os seus recursos espaciais, segundo consideren necesario, como o caso recente do traslado do despacho de protocolo
a un lugar que se considerou convinte dentro das dependencias municipais. Estamos, pois, de acordo cos 2 primeiros puntos, non co terceiro, polo que acabo de explicar. Por eso solicitamos unha votación por puntos, xa que os 2 primeiros tamén os facemos nosos, e creo que a nosa vontade de chegar a un acordo queda reflexada na aceptación dos 2 puntos realmente importantes da moción. Sería importante que o Grupo Socialista aceptara esta proposta que supón un compromiso do Goberno municipal de comprometerse a resolver esta situación. Muchas gracias, señor Ponte. Señora Dopico. Moitas grazas, señor Rei. O Partido Popular tense que chamar o Partido do Pero, ou o Partido dos Puntos, porque esa P sempre é un pero. Sí, estou de acordo, pero, sí, pero por puntos. Imos matizar eses puntos. En primeiro lugar, se non teñen ningunha dúbida sobre a legalidade da obra, non vexo que haxa ningún problema en que se emita un informe xurídico. Ben é certo que o rondo 2023, que aprobaron vostedes para Ferrol, non se refire en ningún momento ao arquivo municipal, senón ás dependencias do Concello. E ademais ten un rango inferior ao de lei. E a lei di que, literalmente, no artigo 15 de infraestructuras, que a construción ou reforma de un edificio como sede dos órganos e entidades públicas deberá prever o espacio necesario e adecuado para a instalación do correspondente arquivo. O arquivo dirá vostede que está, vale, imos ao seguinte. En todo caso, o proxecto se axustará ás normas e recomendacións técnicas en materia de construcción de arquivos. E, por outra banda, tampouco temos onde consultalos. Eso é outro dos puntos. Con revisar a lei, verá vostede que se está cumplindo a ilegalidade. Resulta contradictorio, señor Ponte, tampouco me quero estender moito máis a estas horas da noite despois da tensión que levamos no corpo, verdad? Resulta contradictorio que vostedes estean pensando en abrir un museo da cidade e ao mesmo tempo reduzan a mínima expresión o arquivo municipal que debería ter a mesma consideración polo seu valor histórico. A finalidade dos arquivos é asegurar a conservación da memoria, fórmanse no proceso natural de desenvolvemento das entidades, das actividades das entidades e as persoas, e os documentos que delas xurden son, sobre todo, testimonio e garantía dos actos administrativos e xurídicos, que co tempo se transforman na memoria histórica da sociedade. Os arquivos, señor Ponte, vostede sabe, ou tamén como a min, son moito máis que depósitos culturales. Moitas grazas, señora Dopico. Señor Suárez. Moi breve. Primeiro, insistimos na votación da moción. A verdade é que fala moi ben de vostede, que recoñeza que existe un problema. Ademais, a forma de expresarse todo dá gusto oílo, a verdade. Se o digo a nivel persoal. Pero, o certo tamén é que a obra está planificada e en se facer os despachos, o paso previo a facer a obra tiña que ser a adecuación do arquivo antes de comenzar ninguna obra. Que estamos facendo a actuación a inversa. Primeiro fixemos a adecuación desas oficinas e agora detectamos que o arquivo ten un problema e cando lle buscamos solución. Creo que é algo que xa se podía prever antes do cambio de ubicacións e que levamos meses xa con este problema. Agora que ven a moción e cando lle imos buscar solución. Entón creo que, aínda que é benvido o voto favorable, grazas á iniciativa do PSOE, o certo tamén é que chega bastante tarde porque é algo que tiña que ser previsto antes dese contrato. Nada máis, grazas. Grazas, señor Suárez. Señora López. Grazas. Pois pregúntome eu, e onde o queren levar? Porque iso aínda creo que non o dixo. Ou van facer así como cos fondos, van facer un convenio cos fondos coa Igrexa Católica, co ese convenio como fixeron coa Biblioteca de Julio Uceda, que eu creo que aínda non podemos acceder, se non é directamente a Domus a solicitalo, porque iban facer que teño entendido que iban na Igrexa de Esteiro, había aí algo, e de momento nada de nada. Pero dicíndolle do arquivo de Simancas, Marín non é o arquivo de Simancas, e Marín digitalizou todo o seu arquivo, pero o caso é querer pagalo.
porque todo ten un prezo, claro. Outra cousa é que este goberno, en vez de pagar este acceso á cultura, prefira pagarlle a parte privada de Mafesa, que non fixo máis que arruinar a este concello e veciños. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor Ponte. Eu non quero meter a Mafesa neste asunto para nada, absolutamente para nada. Bueno, queda a miña petición de que nos deixedes votar os dous primeiros puntos, que adquirimos un compromiso público de resolvelo e que reina a concordia. Señora do Pico, turno de peche. Totalmente de acordo con vostede, señor Ponte, que reine a concordia, sí. Lei 7/2014, 5. En ningún caso poderá basarse a denegación de acceso aos documentos dun arquivo público na falta de instalacións axeitadas ou de disponibilidades presupuestarias. Aquí hai xente que chega a consultar arquivos e non pode. Eso é falta de instalacións axeitadas. Polo tanto, sí, votamos por puntos, pero reitero que se non hai ningún problema de legalidade, non habería tampouco ningún problema en que o Servicio Xurídico Municipal emitise un informe da súa legalidade. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Imos a votar puntos 1 e 2. Votos a favor. Puntos 1 e 2 son aprobados por unanimidade. Punto 3, votos a favor. En contra. O punto 3 é rexeitado por 13 votos en contra e 12 a favor. Queda un rogo do Grupo Socialista. Quen o formula? Señor Reina. Sí, señor alcalde, bueno, simplemente para reiterar unha vez máis, sabe vostede que no mes de marzo do ano 2024 aprobamos neste pleno municipal o cambio da denominación do Estadio da Malata como Estadio Isidro Silveira Cameselle. Van a cumplirse 2 anos desta data, seguimos esperando, xa preguntamos nun pleno, nos dixeron que pronto. Non sei se nos van a dar algunha boa noticia antes de que se cumpla o segundo ano. Mire, señor Reina, este alcalde, este goberno municipal cumplen as decisións plenarias. Por tanto, non lle quepa dúbida ni a vostede ni ao seu grupo do recoñecemento por Isidro Silveira. Eu voulle decir, ademais, que era o meu amigo, sei moi ben o que pensaba e axudaría bastante ao funcionamento institucional do Concello que non se fixera unha utilización partidista permanente por parte do Grupo Socialista da súa figura. Moitas gracias. Se levanta a sesión.